Tarde. Arre, que che de xa ter máis abrir a porta, Dios mío. Que tal, como estamos? A ver, quen anda xa por aquí? Porque xa aquí estamos xente importante de Seranza a la espera de xente importante de Casanante. Hola María, que tal María? Encantada de que esteas aí. Pero xa estaba desesperando, non? Bueno, eu tamén estaba esperando, pero quería que fora, non sei, puntual. Como sabedes, son nova tamén nesto, non é que controle moitísimo. Claro, eu estaba vendo aí 4 persoas esperando, 5 persoas esperando, e digo, Dios mío, pero estaránme vendo lo. Bueno, que tal? Moi boa tarde. Fixeches os deberes? Traedesme un montón de preguntas para facer, porque eu non preparín así nada. Quero dicir, o directo, pois é o directo, non? Para que sala como buenamente se poda, pero para interactuar con vos. Entón espero máis ben que boas tardes, que vos me fagades, non sei, preguntas ou dudas bueno, preguntas e dudas ven sendo o mismo, ás veces tamén era por rechear, non sabes, por non estar calada. Entonces así, a ver, que tal? Moi boa tarde, Inés, desde Queirujo. Hola María, que María era das que estaba esperando xa antes das 5, xa eran menos 5, ainda non me fervera a agua para a manzanilla, que eu vou tomar unha manzanilla na colina, vedes que ten tropezones, a ver se non me atracou. Mariluz, desde Madrid. Hola Mariluz. Oye, Mariluz, eso está genial, que me dijades de onde o sea, de onde vivides, de onde son, desde onde me estades vendo. Fáiseme como, non sei, fáiseme un pouco extraño ter que dicir isto, porque moito antes de ter o canal, cando miraba así algúns vídeos, a xente sigue saludando, hola Damián, encantada. O sea, cando eu miraba outros vídeos, e as persoas que estaban facendo o vídeo dicían, non? Díganme desde onde me están viendo para mandar un saludo especial e tal. E dixo eu mima, pero estarán o vendo, o sea, estarán a vendo desde tantos países como para dicir, dígame desde onde me están... Pois sí, sorprende, faiseme un pouco grande, a verdad que ás veces atragantaseme un pouco, porque me sorprende. A ver, para min todo o mundo é super benvido e igual de importantes sodes todas, e máis no meu canal de YouTube, non? Pero faiseme especialmente entrañable e sorprendente que a xente de outros países, porque é verdad que me sigue xente de moitísimos países. Algúns sorpréndeme que digo, Dios, pero iso donde é? Teño que ir a Google Maps. Non sei nin onde son. Incluso desde África. Flipo. Iso non sei. Porque ao falar en gallego, e máis ao non ser un gallego normativizado, non? O que nos puxeron no dicionario, pódese facer un pouquiño máis difícil de entender. Entón, non sei, que a xente do resto de España en particular, pero do mundo en xeral, me siga, sorpréndeme moito. Faiseme un pouco grande, a verdad que se me atraganta un pouco, pero estou encantadísima. Así que se me falades ou me vedes desde outros sitios, bueno, a mí gústame moito saber de onde sodes. O sea, hola, que tal? Hola desde a Coruña, genial, hola Alicia, porque ademais, como non vos poño cara, moitas de vos faladesme a menudo. Bueno, tendes que entender que para mí sondes moitísima xente, é imposible que me acorde xa dos nombres, porque en general, quero dicir, xa desde toda a vida, a miña cabeza é iso de reter o nombre da cara dunha persona non era o meu, nunca foi o meu. Entón, xa traballando, sempre traballín con rapazada, non? Eu dirixíame sempre a eles como neno e nena. E teño pasado con eles e elas e ao mellor 15 días fora da casa, con pernota, de acampada, e eu acababan os 15 días e seguía sendo neno, nena, ven aquí. Non sendo os malotes. Os malotes e as malotas, e aí aprendía o nombre, porque a forza tiña que aprender. Juan!
Fran, pasa para aquí. Pero, quero dicir, para min sondes moitísima xente e non vos poño cara, son incapaz, porque moita xente que me fala a miúdo, se aínda tendes a vosa foto, aínda, dixo eu, bueno, máis ou menos está, pero é que os que tendes un clavel ou unha rosa ou o cansiño ou o gatiño é que é imposible que vos reconoce. Entón, gustame moito que me poñades de onde sondes? Mira, do Caramecheiro. Non me dixades que non é un nombre bonito, que María Dolores. Non me dixades que Caramecheiro non é un nombre bonitísimo. Ao mellor é algo difícil de pronunciar para os que son de fora, pero o Caramecheiro é unha rúa que hai en Ribeira, non? Encántame pronuncialo, porque é como quedas a gusto despois de pronuncialo, Caramecheiro. Desde Moaña, hola Ana Rosa, vou ter que poñer un peixe. En donde? En donde hai que poñer un peixe? Bueno, se é fresco a min váleme de calquera xeito, ao forno, en caldeirada. Preguntas, vamos a empezar cas preguntas, porque eu se sabedes que son moi faladeira. É como se me vai a lengua polo lado. A ver, vamos a ver. Unha pregunta, os arándanos, pódanse, e cando é a época? Mira, María Juana, os arándanos, eu teño dúas clases, bueno, teño tres, o que pasa que teño un arándano morado, o de sempre, teño dous rojos, porque eu comprino por rojo, cando me estaba a punto de finar e de morrer, comprín outro. E resulta que son diferentes, porque un é como máis blanquecino, e sabe diferente. Entón, cando é época de podalos, agora, eu penso que desde a hora que empezou xa o frío, e agora que vai a luna para baixo, porque para podar non se debería de podar que a luna de forza, que a luna chea, porque a salvia dos frutales das ervas e de todo tende a tirar para arriba. Entón, hai que podar cando non estean tan activas as ramas, non? Entón, agora é a época de podalos. E máis, eu recomendoche podalos porque senón os arándanos poden chegar a medir 2 metros e que non teñen freno. Se teñen un bo sustrato abaixo, unha boa terra, están abonados, están a justo, non lle dá moito o vento, porque o vento sufre bastante. Bueno, todas as frutillas, as frambuesas e así tamén. Entón, é recomendable podalos. E máis, non podalos de todo, hasta abaixo de todo, pero sí, porque senón descontrólanse, a non ser que teñas moito sitio, pero sí que é bo podalos, deixalos, eu que sei, é que depende da planta, se che dixo a medio metro do chan, pero igual se a planta é moi bella e ten o cañoto xa moi alto e empeza a botar as ramas, xa a partir dos 20 centímetros non lle vas a deixar isto de ramas. Entón, pois, con precaución, alo de facer ben, e senón, se morre a planta que se vai a facer, compras outra, e xa está. Desde Asturias, aprendendo el gallego, ai que guai, como me gusta esta xente, que é neofalante, que quere, non que intentes aprender o gallego, pero si ves así algún vídeo ou algunha persona que non che importe, mosca, que non che importe facer ese pequeniño esfuerzo para intentar entendelo, porque eu comprendo que hai palabras que son como moi nosas e que as dicimos como moi así e que non se entendan, porque pásanos a nós. O sea, entre gallegos e gallegas pásanos tamén iso, que ao mellor eu chámolle, non sei, fabóns, por exemplo, non? Que me ven agora á cabeza, que hai que plantar os fabóns. E moita xente non lle chama fabóns, chamalle fabiolas ou chamalle fabas verdes ou fabas tempranas ou cousas así, e non sabe de que falo se chamo fabóns. O sea, que pasa entre nós, para canto máis que unha persona neofalante ou castelán falante. Entón, hola Nuski, biquiños de Lucy e meus. Hola Alba, que guai, un biquiño para toda esa familia tan bonita. Cando che dá a froita do maracuyá? Eu plantei no verán e empezou a botar flor o mes pasado. Maracuyá, pero que eu non teño maracuyá, o sea, sí que o tuven, vou a coller unha nova planta este ano, porque vin un tipo da familia do maracuyá que me sorprendeu moitísimo. A flor é así de grande e bota uns frutos así bastante grandes. Levo tempo atrás dela e mirando como é o seu hábitat, onde se daría e tal. Ese é o que vou a coller. Eu tive o maracuyá, como te chamas? Fátima.
Tiven o maracuyá fai anos, pero agora non o teño. É que me estás preguntando, cando dá a fruta? Non teñas presa, A fruta, bota cando descuaja o sea, cando a flor deixa de ser flor. Flor, fruto, ten un proceso natural. Si non che dá este ano, xa che dará. De que che empece a dar non eres capaz a comelos, porque bota moitísimos. Entón, pois con paciència. Ás veces as plantas son capaces de estar como hibernando porque o sitio no que están non lles vai moi ben. Ao mellor é polo vento, porque non lles gusta o vento, ou ao mellor é porque teñen moito frío ou así. Pero despois de repente empezan a salir e xa non teñen freno. Non hai que ter moita presa, as plantas non son unhas matemáticas exactas, sabes? Eu iso de dicir, este repolo é de 2 meses e medio, se o plantas en 2 meses de repolo, telo si o tes, porque depende sempre da fertilización e do clima que estea facendo, porque se lle fai moito frío a planta vai invernar, non vai a medrar as súas follas, a non ser que o collas a medrado, porque as plantas teñen unha inteligencia que nada temos. Por que pensades que os árboles no otoño soltan as follas? Faceríanlle falta tamén para seguir facendo fotosíntese e así, pero saben que non poden con todo. Se teñen que soportar o frío do inverno, teñen que soltar lastre, teñen que soltar as follas porque non serían capaces de darlle de comer a todas as follas. E saben que necesitan a energía para pasar o inverno. Entón o que fan é soltar lastre. E na primavera xa volverán a botar. Por iso o fan. Deberíamos de aprender máis dos árboles, porque nós tamén deberíamos de aprender a soltar lastre. Cando algo, non sei, cando algo nos fai daño, e o temos aí, bueno, un pouco podese ter, pero depois hai que aprender a soltalo, hai que vivir con el, e hai no que enterrar un pouquiño en donde se poda, e facer como os árboles, soltar lastre, porque senón non poderíamos pasar o inverno. Que poético me quedou todo. Brais, dime que a sensación térmica é de 15. Eu aquí ahora mismo non sei se non haberá máis, incluso. Ao mediodía tamén estábamos sobre 15, 17 e tal. Di Manuel que os maracuyás danse moi ben, é moi abundante en Galicia. Nos super están caros. Iso teñolle que dar a razón, porque as cousas que son como, non sei, raras non, son pouco comuns, non? Entre a xente, quero dicir, non? Eu moitas cousas das que teño na horta que se fan extrañas, non? O sea, pouco comuns. No supermercado teñen uns precios que eu flipo. O sea, porque, por exemplo, os alquequenjes, os fisalis, no supermercado, unha bandexiña así, de nada, un cacharriño así de plástico, valeche casi 3 euros e non creo que chegue a pesar nin 100 gramos. O sea que eu casi prefiero comprar percebes. E polo menos presumo de comer percebes, é que é unha barbaridade. E, sin embargo, plántalos e aquí danse genial, e son superabundantes en fruto, ten razón, que ás veces as cousas teñen un precio que non o merecen, porque, home, a ver, unha planta ou así que tarda moitos anos en medrar, que é moi delicada, que costa sacarlle os frutos adiante, pois entendo. Pero unha planta destas que nace ela sola, non o entendo, eu non o entendo. Hola, Ana, que tal? Hasnos de dicir cal é a marca de manzanilla para sembrar. Non a digas enteira, só o comenzo. Espera, a que collín eu? Mira, podocho dicir, era orballo, non me vai a pagar nada, pero que me dá igual, porque son unhas boas infusións. Chamase así, orballo, pero seguro que hai moitas marcas que teñen a manzanilla enteira, porque esta manzanilla é miña, o sea, da miña horta, quero dicir. Aínda hoxe arranquei como 7.000 plantas, porque a manzanilla dáse demasiado ben. Todas as sementes que caen, nacen, todas. Entón hai que ter a precaución cando van sendo as plantas así grandes, eu xa as deixo medrar hasta que lle poda agarrar ben así ca man. Non vale de nada querelas quitar así pequeniñas, porque non vas a ser capaz de quitalas todas e vanche volver a quedar enterradas e ela sobrevive e volve a subir para arriba. Entón,
Si tú estes manzanillo ano pasado e vedes que iso está cribado de plantas de manzanilla, esperades, total agora tampouco non fai tanta falta o terreno para tomates e pimentos, esperades a que teña un tamaño así de grande que ao agarrala xa vos sale toda. Así non tendes que volver a arrancar nunha seguinte ocasión, porque volvan a ser, todas as sementes que estean no chan van a nacer. Entón eu ainda os eran así, deste tamañiño, e as garrinas así van polo pescozo, chas aquí tinas todas dun sarpazo. E recomendo-vos. Quero dicir, plantala, se vos gusta, plantala, porque mira, aparte de que é bonitísima, na temporada en que ten as flores abertas, entras na horta e non sei, pero a medio kilómetro da manzanilla, Dios mío, xa rexende todo que dá gusto, rexende moi ben a manzanilla. E atrae, sempre hai, alrededor da manzanilla sempre hai crisopas, mariquitas, mariposas, sabes? Entón fai biodiversidade na túa horta, que a miña maneira de traballar, se sabedes, é traballar con empatía co medio ambiente, non? Unha maneira de buscar polinizadores é facéndolle a vida agradable, facendo que se sintan atraídos pola túa horta, porque eles non van a vir se non se sinten atraídos. Entón, a maneira de atraílos é con olores de moitas flores, moitos colores, todo así alrededor da horta. Teño que facer un vídeo, esta semana o vídeo que teño que facer é que plantar en noviembre, que plantar é como esquejar, porque para min noviembre é un dos mellores meses para esquejes. Bueno, hasta xaneiro, en xaneiro tamén, porque moita xente fala de que para facer esquejes o mellor é a primavera. Eu non estou nada de acordo, pero nada, porque a primavera pode vir con un calorazo impresionante, queimache os esquejes, o sea, e sécanse, é como che seca un pouquiño a terra, ala vai, o esqueje ten que ter humedad continua, humedad, non é para bucear, que non é un anfibio, pero para min o sea, esquejes de todo, de lavanda, de romeo, de todo. Entón, o vídeo desta semana vai a ser eso, esquejes. Esa marca seguro que non a darei atopado en Gran Canaria. Bueno, vouche dixer unha cousa, Ana, si a pides por internet, mandanche a Perú seguro. Bueno, non sei, porque ás veces algunhas marcas poñen envíos non autorizados a las islas. Pero veste a Ribeira e compra. A próxima vez que veñas a Ribeira tens que levar a manzanilla daqui. Bueno, vela a buscar á miña casa que xa dou eu, si aínda me queda, porque arranquín todo. Ola, Nusca, explicas moi ben e compartimos moitas cousas que nos gustan. Gracias a ti, Victoria. Pódese plantar cale agora? Pódese non, Cris. Débese plantar agora, estamos no tempo de plantar todo tipo de verduras crucíferas, así, repolos, brécol, coliflor, cale, todo tipo de cale, hai na lisa, hai na rizada, morada, todo tipo de coles, que vos direi, os allos tamén os hai que plantar xa que se poden empezar a plantar este mes. A ver, se hai aquí xente do interior, ou sea, de Ourense ou así, que esperedes que haga unha capa de neve para diciembre ou así, pois non, hai que esperar, aínda que sea hasta xaneiro. Pero aquí xa podemos plantala, é máis na beira mar, porque ao vivir na beira do mar temos o clima máis atemperado e podemos, ou sea, temos eses pequenos privilegios de poder plantar cousas que non podedes plantar no interior, eu que sei. Tamén direi que aquí non temos termas, eu cando quero ir ás termas teño que ir a Ourense. E vou encantada, recorro uns kilómetros que sexan, pero eu eso non o perdono, porque a min as termas de Ourense é que me traen loquiña, estou namoradiña. A ver, aquí estou, boas tardes, Mariluz. Estábamos falando de que cando digamos hola, que tal, boas tardes, digamos de onde sodes, así sabemos como vai esta comunidade. Bueno, vamos a dicir unha cousa, que levamos casi 20 minutos e dixéronme que non crece. O que? O cale? Como non vai a crecer, Dios mío? Ti botelle fertilizante, tes que fertilizar, senón un pouco abono. Total, o cale, home, ten cuidado co que lle botes, porque as plantas absorben o que lle botes merda viva, nin de nada, nin de porco, nin de vaca, nin de cabalo, ten que estar madurada. Pero, tía bona, como non van a ir a logo o cale que é do verán, que che dixeron que é do verán? A ver, a verdura no verán tamén se dá,
pero non é o dela, non é o clima dela. Toda clase de verduras, estou falando de todo tipo de crucíferas. Se há plantas no verán, tamén vas ter, como non vas ter. Pero vai a estar encurruscada, vai a ser dura, non vai a ser tierna, crujiente, desto que colles unha folla e escáchache na man, porque de tan tierna que está, que parece cristal, que estala. Esas cousas son de inverno. Non sei por que che dixeron que... A ver, non sei de onde eres, Cris, ao mellor tamén eres do interior ou así, e se vai haber heladas, eu que dicía eu, hai que esperar, porque, a ver, se a verdura xa está, imagínate, non sei, os repolos, non, por exemplo, e cando xa están grandes lle cae unha xiada, o repolo ainda o podes aproveitar, quitas as follas de arriba que han de estar queimadas do hielo, e o ollo do repolo ha de estar san. Home, se as plantas se lle caen riba unha nevada, pois ao mellor non van arriba. Dime de onde eres, Cris, que me deixastes intrigada. Hipercor. Dixeronche que había en Hipercor. Vou ter que pedir comisión. Hola, Silvia. Deronme patacas do aire. Moi ben. Podo plantar agora ou fago algo rico para comer? A da babosa pequeniña. A madriñín, Silvia, tiña unha preocupación que era que tiña unha suculenta echeverria e tiña como unhas petadas de comedura. E dime ela, que lle estará pasando á miña? Eu así como a vi, dixo eu, aí tes unha lesma. Pero, fijo, apostaría o que fora a que é unha lesma. E ela, é que non a vexo, que xa mirín, que non sei que foi un gato. Volvín a mirar as fotos amplín e dixo, mira, ese xeito de comer é unha babosa do tamaño, non sei, dun gran de arroz ou así, pero busca que ten que estar. E ao día seguinte, aos 2 días, púxose con toda a paciencia, doulle a volta á planta, púxose a mirar por todo e encontrou a lesmiña que é pequeniña, como un granxillo de arroz del jatiña. Entonces fun a madriña da lesma, que lle acababa ca planta, porque, claro, van medrando, a lesma chega a ser... pode chegar a medir, non sei, 12 ou 15 centímetros, é que aquí témolas de torar, non de botar enteiras á caldeirada, aquí podense torar en toros pa guisar, aquí son completas. Jesús, hola Jesús, moi boa tarde. Saludos desde Sevilla. Seguimos aprendendo contigo, gracias por todo, veciños. Vedes, é que esta xente como Jesús, entendes ben o galego? Enténdesme ben? Ou falo demasiado rápido? Ao mellor teñome que acostumbrar, polo menos nos directos, a falar un pouquiño máis despacio para que a xente neofalante ou que queira entender o galego que me entenda ben. Hola Isabel, moi benvida, que tal? A ver, compartimos o gusto polos catos e suculentas e coleccionos. Se ves un día a Valdoviño, te invito a que veñas a velos. E, por certo, aquí tamén temos unha playa maravillosa. Pois, queres saber que nunca fun? Ou penso que nunca fun a Valdoviño, porque a min, cos nombres, xa vos dixen ao principio, a min os nombres da xente, cóstame un riñón quedarme con eles. O meu cerebro non asocia. Dime, hola, que tal? Chámome Juan, eu Manolo, eu Pepe, eu Luísa e tal. Como me chamaba? Eu xa non me acordo. Eu do primeiro xa non me acordo. A min os nombres non ocupo, o meu cerebro non ocupa gigas. Teño aquí como un chichón no pelo. Non ocupa gigas o meu cerebro agardando nombres da xente. Se te entiende perfectamente. Los andaluces tamén hablamos rápido. É verdad! Mira, Jesús, teño un irmán en Sevilla. Ás veces vou a Sevilla. Gústame ir a Sevilla, é moi bonito, é moi diferente. Que conste que cando fun no verán gustoume menos que cando fun no inverno, porque me moría de calor. Pero terei que dicir que cando os andaluces falades entre vós, eu quedo así como dicindo: están falando español? Porque me costa moitísimo. É como para min, parece que comen encanan unha palabra con outra, fan como así, e isto do medio xa non o din o principio desta, o final destas, enténdense, claro, porque xa teñen ese oído acostumbrado, pero eu quedo, que? Que máis? Desde Barcelona, por mi parte te entiendo perfectamente el gallego, aunque jamás lo he aprendido.
Será cosa de meigas. Petonetes. Non sei como se pronuncia, pero sei que petonetes son besitos, biquiños, petóns. Petóns e petonetes e bicos e besiños ou algo así. Encantada, joi. Non me dejades, a ver, a xente que estamos aquí, que somos gallegos e gallegas, non sentides orgullo de que unha persona como Marié e máis como Jesús queiran entender e entendan que estean aquí con nós pasando a tarde sendo un gallego, e que eu sinto-me moi orgullosa da humanidade que suma, que dá gusto falar con ela. Jo, que guai. Ojalá isto pudera deixarme ver as vosas caras tamén, aínda que fora así como os chats, pero que me deixara ver así tamén as vosas caras, para poñervos cara, máis que nada. Hola, Nusca, eu véxote dende Castiñeiras. Pois daqui do lado. Non me dixades que Castiñeiras non sona tamén ben. É que temos uns nombres tan bonitos de sitios e ás veces tan curiosos. Caramecheiro. Non me dixades que Caramecheiro non é un sitio, non é un nombre bonitísimo. Tiñano que patrocinar ou algo así. Bueno, non, mellor non, que senón igual nos ven por aquí demasiado turismo. Estamos así moi ben. Teresa Cristina, hola, soy de Argentina, por favor, y vive en Carballo, o sea, aquí al lado, me encanta escucharte, me encantan los cactus, pero no sé cómo cuidarlos. Precisamente los cactus son o que non se debería de coidar moito, hai nos que deixar tranquilísimos á súa bola. Cris é de Gondomar. Hola, eres o máximo. Bueno, eu non o teño tan claro. Pola zona de Carral, Betanzos, a Coruña, non encontramos ningunha verdura para plantar e dinos que non é hora. Pola zona de Carral e Betanzos. Pero aí neva, non? O sea, tendes neve ou xiadas moi potentes ou así? Porque aquí vas ao mercadillo e ainda collín... Mira, esta semana non, a semana pasada collín un cento de coles. Bueno, non un cento non, medio cento, que se tiña plantadas das miñas que sementín eu, dun coleiro que tiña non sei cantos anos tiña, debía ter 2 ou 3 anos, e non me daba grenado, e medrou mi madriña, eu penso que tiña 4 metros de altura ou así. Este verán grelou, e aquí tiña eu as sementes. Entón, teño medio cento plantado dos meus, pero non me chegaban, porque agora teño galiñas, e as galiñas comen todo o día. Dios mío, xa dixía aquel refrán, la ave de pico non dejou nunca a su amo rico, porque non fa máis que comer. Entón, este sábado pasado ainda cumprín medio cento de repolos. E poden escoller, quero dicir, non é que os encontrara por casualidade. Aquí en Ribeira había repolos para plantar e coles en todos os puestos das señoras que veñen a vender, das de Vilanova, das que veñen de todos os sitios a vender aquí a Ribeira. E aquí hai, e puerros, e cebolo do inverno está, hai no que plantar agora tamén. Non sei. Entón, pois, non te sei dicir. Buenas tardes desde Huesca. Soy Magalí y me gusta mucho todo lo que nos enseñas. Muchas gracias. E desde Huesca, enténdesme tamén ben o gallego. Ai, por Dios, é que me vou enamorar desta xente que quere aprender o gallego, que non lle importa entenderme en gallego. Cuando quieres aprender y te interesa unha persona y lo que explica pones hasta el sexto sentido en intentar entenderla, aunque te hable en chino. Mira, é verdad, como te chamas? Ai, un biquiño che vou a mandar, María. Porque eso tamén me pasa a min. Eu tamén vexo vídeos de xente que entendo, ás veces collida con pinzas, que non entendo ben de todo, pero outras, por exemplo, vexo vídeos de xente en italiano. A ver, en italiano xa para nós é como máis fácil entendelo, non? Porque veñen todas as lenguas, son romances, veñen do latín e máis ou menos teñen como o mismo paladar. Pero moitas veces o que di non o entendo, a min dame igual. Eu quero ver a esa persona e miro-a. Se algunha palabra non entendo, tamén paro o vídeo
ou saco unha captura de pantalla, escribo a palabra e busco en Google, que significa o que sea. Claro. E a base, mira ti, a base de ver tantos vídeos en outros idiomas, porque tamén en inglés, ou, bueno, si moito en italiano, en... Bueno, agora non sei, pero chegas a acostumbrarte a esas letras e xa sabes o que significan, sabes? Ingredientes, por exemplo, non? Canela, arroz, azúcar e tal, e xa che sale e que non o planteas siqueras, é como que o lees igualmente en outro idioma. Que bonito é isto dos idiomas. Como mola esa taza. Gracias polo peido ou calor. Hola, José Manuel, mira, José Manuel foi o que me regalou esta taza. A miña taza chámase Aiquirindo Nusca. Regalou, non me vai acordar o nombre da fábrica, Dios mío, do artesán, feita á man, pintada á man, pesa por pesa, unha por unha, e teño pendiente ir a facer unha visita que me vai a deixar facer unha pesa, unha taza. Vou facer outra taza, eu. Por favor, José Manuel, dime, Pupiño, contame como é o nombre, home, daquela que non me acordo. Bonita taza, personalizada, ten que ser, A ver, que máis? Quero entrar e non sei como vai eso. O que? Espera, Mila, que che axudo. Hola, vesme. Non sei como vai eso. Non che vexo, Mila Castro Rivas, non che vexo, pero leoche. Isto non se pode, vos non podedes entrar. Bueno, si que hai unha maneira que eu podo invitar a alguén, pero só sería unha persona, partiríase pola mitad a pantalla, estaríamos unha arriba e unha abaixo. Pero vos non podedes entrar en vídeo para que eu vos vexa. Pero estou che lendo, Mila? Sí, xa estás dentro, nada, xa estás dentro, estás aquí con toda a comunidade. Somos agora mesmo 99 personas. Bueno, vamos a falar de un tema que teño pendiente aquí. Hasta me emociono. Quería vos dar as gracias de todo o corazón e con todo o cariño do mundo a todas e cada unha das persoas que formades parte do meu canal de YouTube. O sea, a ver, hasta ahora o canal é un proxecto. Eu aspiro a poder monetizar algo que me dea como para poder seguir mantendo en activo, non? Porque, bueno, teño que emplear un montón de horas en el, en promocionar, en facer os vídeos e todo. E claro, todo ese tempo tense que traducir ao final en cartos, porque eu vivo con cartos como a todo o mundo. Neste mundo é así. Entón o meu tempo hai no que cambiar por algo. A ver, o canal hasta ahora só ten un par de anos, pero estou moi contenta porque aínda non hai un mes contábamos que chegábamos no canal a 6.666 personas. 6. Pareceu unha cifra moi curiosa, estaba mirando e dixo, anda, mira que curioso, 6.666 personas. E mira o que son as casualidades, que onte á noite, apenas un mes despois, chegamos a 8.888, o sea, 4 oitos, 8. Ahora ao mellor somos unhas pouquiñas máis. Pero quería vos agradecer moitísimo que esteades aí, que queirades estar, e que a pesar non, o sea, a pesar entre comillas, a pesar de que falen gallego, a xente que non son des gallego falantes, nin neofalantes, siquera, porque hai xente que nin siquiera fala gallego, nin o intenta, pero non lle importa escoitarme en gallego. E a toda a xente en general, quero vos dar as gracias de todo o corazón, porque sin vos, o sea, sin vos, ao outro lado do canal, isto sería imposible, inviable. E máis, ese falaredes do meu canal a outra xente, a vosa amiga, a vosa primo, cuñán, non a familiares, a amigos e así, para min é o mellor. E o boca a boca para min é o mellor. Porque a xente que está aquí no meu canal sabe ao que ven, o sea, eu son moi faladeira. Eu teño clarísimo que son moi faladeira. E os vídeos, a moita xente fanselle moi largos. Tamén o sei, porque mo din bastante.
E aínda esta semana, unha chavala, unha persona, díxome no canal, comentou, pero con todo o respeto, sabes, porque algunhas veñenche dar lesións de como facer as cousas, elas non teñen canal, pero veñenche enseñar como facelas, entón esas molestan un pouco. Bueno, molestan bastante. Pero esta persona que me comentou isto esta semana non o fixo con intención mala ni nada, ademais diso, pideu, por favor, no hables tanto en los vídeos, gracias e tal, con un besito, unha cousa facendo así e tal. Entón, claro, contestei ela, de paso quero vos dicir a vos, porque ao mellor tamén vos parece que falo moito, aínda que vos guste ao mellor un día escoitarme, pois outro día tendes máis presa e queredes ver o vídeo máis rápido. Entón, vou a facer como se di, un cursillo rápido de ver vídeos en YouTube. Calquera vídeo que vexades en YouTube, calquera que vexades, ten arriba, nunha esquiniña, unha arandela dentada, non? Como se fora unha arandela dos reloxes, non? Como se di unha... Bueno, unha arandela dentada, eu pois que me entendedes. Que pon, se clicas, son ajustes. A min farseme cortos. Claro. Se é claro que se non falo non son eu. Fálame sempre, a ti tamén, a niña? A mí fálame sempre. Bueno, vámonos que me desvío do tema. Calquera vídeo, non? Ides á parte de arriba e hai esa circunferencia que ten dentiños así arredor. Clicades e ábrevos un submenú. O sea, ábrevos como unhas frases que pon que é o que queres ajustar. E hai unha cousa que pon velocidade de reproducción del vídeo. E clicas aí e deixache escoller a que velocidade queres ver o vídeo. O sea, un con 25, un 50, un 75 é por 2. O sea, que podes multiplicar o tempo de velocidade hasta por 2. Se un vídeo dura media hora, redúselo a 15 minutos. E velo ben, Bueno, velo ben, eu, por exemplo, hai vídeos que, como vos dixen, non? Italianos ou así, que me costa un pouquiño entendelos, que non podo miralos a velocidade por 2, porque fálame demasiado rápido e perdo información, non a entendo. Pero se vos me entendedes ben, dadeslle aí, multiplicades o tempo e se reducides o tempo á mitad. Porque eu, o sea, tampouco non é que aprendera que teña un catálogo de como facer as cousas en YouTube e como facer os mellores vídeos, pero que tampouco me interesa, non sei, crear unha comunidade. A ver, eu vexo a diario moitísimos vídeos de recetas que fan. Vamos a facer este hermoso pastel con solo 3 ingredientes, fai chas, plin, e xa te enseñan. E non lle leva nin 10 segundos enseñarche a facer unha receta. A ver, tens que ter moita agilidade na cociña e moita competencia para facer esa receta ben á primeira. Ou tens que facer moitas antes de que che sala ben, porque che falta información por todos os lados, Dios mío. Eu non é o que pretendo. Nin pretendo ter moita xente rapidísimo de tirón. Bueno, este mes aumentamos moito, que foron casi 2000 personas en un mes, Para min iso é un logro que flipas. Pero nin pretendo iso, nin vou a facer nunca vídeos que non dean a información suficiente como para que poda facer a comida que enseño calquera persona que non sepa de cociña. Bueno, ao mellor algún día sí que fago algunha cousa así un pouco rápida. Pero incluso, mirad, estou pensando, cando podo, é que eu teño moitos proxectos ao canal. Ojalá vaya ben, porque teño moitos proxectos. Pero incluso estou pensando de facer unha sección de vídeos de cocina para principiantes. O sea, vou non facer en gallego, non sei por que falei en castellano, vamos a rebobinar. Cociña para principiantes, o sea, desde como facer un guiso de polo con patacas, ou arroz con carne, ou espaguetis con polo, ou lentejas, potaje de garbanzos, porque eu, claro, eu penso, cada un pensa cando lle fan falta as cousas e cando bota a man á cabeza, e as pensa, claro. Eu, por exemplo, agora teño os fillos fora estudiando e tal, e dixo eu, que falta lle facía
que telos máis na cociña comigo, porque, claro, agora falle falta facer algo de comer ou así, e non teñen todos os datos, faltan datos. Entón, posiblemente faga eso. E non só para estudiantes, porque, claro, sabedes que de repente a rapazada cumple 16, 17 anos, váisenos da casa para un piso e non saben nin coser os espaguetis. E todo o mundo fai capachos de espaguetis cun latón de atún para toda a semana e listo, é a comer, e malamente a tortilla francesa si cadra, e listo. Entón eu penso que ao mellor non só para estudiantes, sino para moita xente que non tuvo a oportunidade de aprender a facer de comer, pois porque estuvo facendo outras cousas, porque tuvo que ir para traballar e non tuvo o aquele ese de aprender, e chega un momento na vida que a todos nos fai falta aprender, e ao mellor sí que o vou facer. Yo he obligado a mi hijo, marido, a suscribirse a tu canal. ¡Qué guai! ¡Qué mal, espera! He obligado a mi hijo y marido a suscribirse a tu canal y que vean tus vídeos. Si no, no les hago las recetas. Muy ben, así me gusta. Estás facundo mío bien, nada de rápido. Tanto denamoradas de teus vídeos. A ver, é que me costa un pouco entender algúns mensajes. Estás facundo, como as pipas, lá? Moi ben. Nada de rápido. A ver, claro, eu, si podedes ver os vídeos a velocidade que os poño, si, pero para esta xente que me di non fales tanto, non vou falar menos, de feito, vou vos dicir unha cousa, si as 8.888 persoas que estades aí, desas 8.000, seredes, non sei, ao mellor 3.000 que de verdade vos interesa todo o contenido canto poño, non? Se xa da horta, non chego ao 100%, pero bueno. Pero, xa non sei que iba a dicir, Dios mío. É que estaba pensando dúas cousas, sabes, dixo eu, disto depois vai-me a cabeza a 50.000, porque xa vai casi a lá unha hora e ainda non vos falín. Bueno, depois cando me veña á cabeza volvo a dicir. Hai unha opción para subtitular os vídeos. Ui, Mari, non recomendo, porque intentino, que conste que eu intentino. O que quería dicir antes, claro, que eu non vou a falar menos. De feito, se desas 8.000, máis ou menos eso, que mirades sempre os vídeos todos de principio a fin, cos anuncios e todo o que vos meten polo medio, seredes 3.000, se só forades 10 e tuvera que cerrar o canal, porque se non cunde, non, quero dicir, se vos non estuverades ao outro lado apoiando, compartindo os vídeos, mirando as propagandas que meten no medio, que son os que pagan ao final, se non estuverades aí, o sea, porque vos parecen moi largos os meus vídeos, pecharía o canal directamente, o sea, porque eu teño moi claro como son eu, e non vou facer unha cousa que non quero facer, porque para iso vou traballar á fábrica, se fago algo que non quero, non? Que non me apetece. Entón eu teño moi claro que o meu canal vai a ser sempre así, máis ou menos, hasta que dure, hasta que vos queirades, hasta que o público que estades aí ao outro lado, que son desos que mirades os anuncios, pois queirades, hasta que vos queirades. Eu hablo pouco, pero me gusta escuchar. É moi importante tamén saber. Eu tamén sei escoitar, que non todo o mundo sabe escoitar. Bueno, a ver se hai xente que che fala cousas que non queres escoitar nese momento, porque ás veces estamos aguantándonos a flote nunha cordiña flosa, e cando ven alguén e nos pon peso encima porque nos conta o mal que lle vai, igual caímos nós. Hai que ter cuidado tamén, non sempre é bo escoitar a xente cos seus problemas. Hai que ter cuidado. Fala, Ruliña. Estamos contando. Eu non entendo moi ben ainda o porqué. Porque estades tan encantadas de escoitarme. Porque é que eu sei que ás veces dou 50 rodeos para contar unha cousa. De feito, na miña casa dime, joder, pero vai ao grano. Joder, pero que non pode ir ao grano? Teño que explicar primeiro como chegín a esa situación para depois explicarche o problema para que me axudes a dar unha solución. Pero vai ao grano. Eu non sei ir ao grano. Non, eu esas cousas de pim pam pum e a receta ya está lista, non sei facer. Escucharte a ti, non a todo o mundo. Claro, bueno, entón sí.
Susanita, hola, hace nada éramos ciento pocos e agora rozando los 9.000. Moi ben, Bueno, rozando os 9.000 non, estamos en 8.800, bueno, sí, 8.900, tes razón, pois vamos a ser 9.000, é verdad? Así que mira ti, se non teño que agradecervos que esteades aí. Vos estaredes encantadas de verme falar, que tampouco non entendo moi ben o porqué, quero dicir, non me considero ningunha cousa do outro mundo, pero eu sí que estou encantada de que vos esteades aí, pois senón isto non sería posible. Teño aquí apuntado, só tiña 3 apuntes que vos tiña que dicir. Darvos as gracias por chegar en menos dun mes a 8.888 personas, porque eso non o consigo eu sola tendo así o canal, eso tamén o conseguides vos, que lle dicides á prima, á cuñada, ao tío e a teu irmán e así, mira esta chavala que ao mellor pode resultar interesante o que fala e tal. Vos son desos que conseguides máis suscripcións que a min, así que eso, a primeira anotación que teño é darvos as gracias, quedan dadas. Despois, o de falar menos, polo comentario que me fixo esta chavala, e dixo, joder, dame pena, porque eu non vou falar nunca menos, entón, que podedes reducir o tempo de mirar un vídeo en YouTube á velocidade que queirades. E probade, porque non costa nada. Arriba, na rodiña, velocidade de reproducción. E dadelle a un 25, ou un 50, ou un 75. O que falas é un pouquiño máis rápido, pero enténdese ben, E teño outra anotación feita, porque é unha pregunta que me fan tantas veces, é que non sei moi ben como respondela, porque, claro, respondo sempre o mismo, porque que non ten outra resposta. A pregunta é, ai, que cousa tan bonita, onde a podo comprar? E que sei, que lle dicides vos? Porque, claro, onde compro eu as cousas? Onde as comprei eu non aporta ningún dato, porque aquí, ahora mismo, hai xente de moitos sitios, incluso de fora de España, estades aquí. E claro, que eu lle diga que compro aquí, e máis ali, e máis naquela tienda, máis non van a vir aquí a comprar. Pero mirade, eu, por exemplo, agora que se me meteu na cabeza esa pasiflora, non? Que vou a comprar, que a vin mirin información e estou segura que se me vai a dar moi ben e quero a conseguir. Polo menos hasta probarlle o fruto, porque me meteu moitísima envidia ver a chavala comendo e tal, depois mirin como cultivala, como coidala e todo, e penso que se me vai dar ben. Pero claro, que fago? Onde a encontro? Cando quero algo así, digamos, non raro, sino un pouco usual entre nós. Pois teño que buscala a través de internet ou de algunha tienda destas online que vendan sementes, intentar plantar as sementes, ou que o que fago eu moitas veces, vou ás tiendas onde eu compro normalmente, ou, bueno, tamén, a ver, eu teño xente que me levo moi ben dos mercadillos, que venden as flores e venden plantas e así, e levome ben con eles. Entón, cando vexo algo que me atrae moitísimo, sacolle unha captura de pantalla e mandolle a foto. E dígolle, podesme conseguir isto, por favor? Ou suélelo ter? E normalmente, xa me din, si, muller, si, teño todos os anos, pero ao mellor hasta febreiro, ou ao mellor hasta maio, ou cando sea o tempo desa planta, non a teño. Pois xa estou pendiente, poño un recordatorio no meu calendario, preguntarlle tal, pola planta esta que quero conseguir recordarlle que a quero e que me atrae a tal, sabedes? Ese é o que eu fago. E outra é estar pendiente sempre, porque eu, por exemplo, vou dar encántame ir ao mercadillo, encántame ir a dar unha volta polas verduras, ver o que as señoras maiores están vendendo das súas hortiñas, preguntarlle cousas tamén se eu non teño ou non, que como se lle dan tan ben neste tempo ou así, sempre se pode aprender. E despois sempre me vou dar unha volta polas flores. Ir a onde as flores a min é androja, a min por vena ir ás plantas. É que dome embobada, bastante tempo, non un pouco, bastante tempo.
E xa, se hai un puesto de suculentas, aí podedes ir tomar o café os que veñades comigo e vir á volta a buscarme que hai de estar no mesmo sitio, ali, quietiño, mirando para elas. E as cousas que non vexo, ou que vexo e non conoso, pregúntolle, ou sacolle unha foto e despois miro información, miro o que é e tal. Entón, pois, ui, que difícil é de pronunciar este nombre. En Padrón había, na feira en Padrón había pasiflora, pero non é a que eu quero. A que eu quero é totalmente diferente ás que vimos hasta agora por aquí, pero non deixa de ser unha pasiflora, e ainda de conseguir. De feito, preguntiña a unha tiña varias opcións, pero preguntiña a unha chavala que ten aquí unha tienda de agraria, e dixolle, tes esa ven para a primavera, e dixolle, pero seguro que é esta, mira que con esta flor que quero que teña este fruto e tal. Sí, sí, é esa, fijo, teño xa para a primavera. Pois xa está. E así como me vende a mí, pois igual colle 5 ou 6 plantas, ou claro, non vai a coller para tirar con elas, pero das 5 ou 6 que colle, vendias, ou sea, máis xente ten as cousas, que pasa? Que eu enséñovolas, e ao enseñárvolas parece que teño moitísimas cousas diferentes na horta, ou como me dicían onte no programa de televisión, pero ti, como de grande é a túa horta? Porque hai xente que pensa que teño unha horta como un campo de fútbol. E a miña horta, a ver, non é pequeniña, non é, pero non é grande, que pasa que teño moi ben aproveitada, e teño ben organizado, e así, entón, parece que é moi grande. E outra cousa, que eu na miña horta, esta é unha recomendación que vos dou sempre, ou sea, moitísimas veces, de feito, este dixo eu, non sei se sona xa moi repetitivo, de habelo dito xa en moitos vídeos, pero por se acaso repito, e repito moitas veces. Non vale de nada, cantos sondes na casa? Pois somos 4. Bueno, cantas lechugas comedes ao mes? Penso, non sei, pois nunca calculín eso. Bueno, cantas lechugas comes á semana? Hai unha chéganos, porque comemos ao mellor ensalada 2 ou 3 veces, e unha lechuga, pois, chéganos. Bueno, pois se che chega unha lechuga para a semana, chéganche 4 lechugas ao mes, cada mes. Entón, podes plantar 4 ou por redondear media dúcia, 6, porque dices ti, 2 máis porque unha podeseme perder ou podría ou non ir arriba, bueno, 6. Pero para que plantas 12 lechugas? Porque estás ocupando o sitio, estás desgastando a terra, e estás facendo, non ten moita comparativa, pero estás facendo un monocultivo no teu terreno. Non vale de nada plantar 2 dúcias de lechugas, Dios mío, terías que comer unha lechuga cada día, e ainda así, cuidado, é moitísima. Entón, eu teño, un día vos de enseñar ben a estrutura da miña horta, pero teño os meus 6 bancales, os bancales que agora teño elevados, teños moi ben repartidos, porque eu fago iso, planto moi pouco de todo, e moito non planto de nada. O único, as rabises, claro, porque as rabises dache igual plantar unha leira de 2 ferrados que é de medio ferrado, vale o mismo, porque total, o paquete da neviña costache igual. Xíscala máis e xa che dá para un terreno grande, quero dicir, e ainda evitas que nasan malas ervas nesa leira, non? Pero do resto, eu vou plantando a cuenta gotas. Eu non sei se vos molestan os mensajes, pero non sei como quitalos. Desconectar o WhatsApp e máis o Facebook. Bueno, pois eso que... Entón, plantade pouquiño, o que vaiades a comer máis un pouquiño máis se queredes, pero desgastadesvos vos en traballo, agotadesvos, tendes moito máis para regar, moito máis para coidar, frustraste porque ao final non comes todo o que plantas e ao final é como agotaste. Entón, hai que reducir o que plantamos, o que necesitamos. E así, desta maneira, non necesitamos unha horta grandísima, necesitamos repartila ben e non plantar máis do que imos a comer. Entón, se vamos ao exemplo das lechugas, pois plantemos 6 lechugas cada mes. E cheganos de sobra. E se non queres plantar cada mes, pois cada 15 días planta 3 lechugas. E cheganche de sobra. E así só vas a ocupar un sitio 1 metro por isto de ancho, 1 metro de largo por isto de ancho, que é o que ocupa unha lechuga, e iso vai ser o cachiño das lechugas. Porque de outra maneira, se compras 2 dúcias de lechugas,
fanche falta 2 metros cuadrados para plantar 2 duxas de lechugas e ocupastes un bancal que podías ter cheo de moitísima variedade, que po terreno é moito millor, porque, a ver, tenes por aí algunha pregunta, tesme que levar aos mercados. Vale, Mari Carmen, vale. Hai cebolas de inverno, claro que hai, María. Neste tempo xa debería de estar plantado, pero ao mellor ainda encontras. O sábado pasado, en Ribeira, ainda había ceboliño para plantar. E plantas o cebolo de inverno como plantas as patatas de inverno, como plantas... Non podes plantar cousas que non vayan a cuajar, que sei, o millo no inverno non se che vai a dar, non vai a botar espigas que non se poliniza ca humedad. Non vayas a plantar, por exemplo, tomates porque non cuajan, esas flores non chegan a polinizar nunca na vida, porque faltan os insectos e non se polinizan, e se as flores non se polinizan, a planta non bota fruto, porque as flores non cuajan, e se non cuajan, non consiguen fruto. Mailo frío, hai plantas que non soportan o frío, pero o resto das plantas que non necesitan polinización é un pouco así como por sentido común. Se non necesitan polinización, ti unha lechuga plántala, e se ten un sustrato drenado, húmedo, e non lle cai unha xiada tremenda que a vai a congelar hasta matala de todo, esa lechuga vai a medrar. Non necesita polen, non necesita que as abellas interactúen con ela para ela medrar. O mesmo lle pasa a un repolo, non? O repolo non vai a botar flores, entón non necesita nin que haxa bo tempo, nin que a humedade non lle faga daño, con que non lle neve moito, ou, a ver, un temporal como o que hubo ante, o que teño xe na horta, cando cheguei á horta, caeronme plantiñas, romperonme flores, romperonme cousas, bueno, pero é normal, porque onte aquí, vamos a facer o chiste fácil, onte foi sábado, entrou domingos, que domingo é hoxe, pero entrou onte, o domingo, quero dicir, a borrasca esa que lle chaman domingos, que non sei por que tanto lío puderonlle chamar sábado. Entraba o sábado e chamábase sábado, ese non había problema, pero non, chamábase domingos e entrou o sábado. Cando entrou, foi un vento importante, durou moi pouquiño, aquí na zona, na costa, entrou e marchou, así como entrou, marchou. Era como un lobo, moitísimo vento, con unha chuvia detrás que metía un pouco de medo, pero non sei se duraría máis de 5 minutos, mirade que vos dixo, despois si marchou e fixo destragos máis por aí, por Vigo e así, sí, pero aquí non. Entonces, claro, rompenme moitas cousas, tumbou plantas e tal, bueno, que teño un traballazo para facer importante na miña horta. A ver, Ana Santos dime, eu acabo de comprar 2 plantas aquí e chamanlle maracuyá, como o froito, claro. A folla é moi parecida á da pasiflora que se dá aí, pero máis grande e máis forte. O froito dixéronme que era branco, non laranxa. É que maracuyá ou fruta da pasión, ou pasionaria, que tamén se lle chama, é que hai moitísimas clases, o sea, que flipei. Unha vez que me puxen nese mundo a mirar cantas clases había así, quedei flipada, é que hai moitísimas. E cada unha delas ten un froito diferente. A que quero eu ten un nombre cortiño e raro. Bueno, agora xa non me acordo, pero teño anotado. Agora non me acordo. Pero ten unha flor, de verdade, así, de grande, moi violeta, a flor é moi lila oscura, e bota un froito así, parecido a un mango grande. Bueno, parece unha calabaza, unha vez que a teñen na man, que tiña a chavala na man, parecía como unha calabaza. Blandiña de cortar, como se fora un calabacín, por exemplo, pero era blanquiña, a fruta era blanca, e por dentro tiña un toniño como amarillo, como a melón. Ela comeu na cucharadas, estaba moi chea de sementes, e me de acordar. E volo de poñer en algún vídeo, ou así, para que tal, para que se a queredes coller vos tamén, porque chama moito a atención. Parece que mola moito. Vamos a ver. Ai, madre mía, que mal. Sinto moitísimo, de verdad, sinto moito, porque falo moito. E ás veces, claro, vos sondes, mira, ahora mismo 109 personas me pon a min aquí. E claro, se de repente 20 de vos mandades un mensaje, xa non o vexo. Pero se queredes, insistidemos, volvedeme a preguntar o mismo, porque sinto moito,
Cantos árboles frutales teño? Non sei, eu penso que teño sobre... teria que contar, pero 20, 30, 40 e pico, ou así, ou 50, por aí devo de ter. Tuve que ser... Nada, Brais, perdonamos, non... Que máis? Pasiflora, todo o mundo me está corrigindo aquí. Os que sodes da costa tendes que seguir co minifundismo. Aquí, en Terra Chá, temos que plantar 6 lechugas para recoller 2. Claro, é que sí, é verdade. Claro, si tendes... me acabo de morder má lengua. Pois non me iba a dicir unha mentira. Si tendes un clima moi fuerte no inverno, claro que se fai difícil que tendes para coller 2, tens que plantar 6. Pero, por términos generales, no verán excusas de plantar máis das que comes, non? Porque no verán tes máis suerte. Quero dicir, e se non, sempre é mellor plantar cada semana 2, por exemplo, e ao mes son 8 lechugas, sabes? E cada semana 2, cuidado, se tes que comer lechuga para comer 2 lechugas á semana, sabes? Ou 3, todo máis. A ver, vamos aquí. Cales son as mellores flores para o huerto? Moi boa pregunta. Mira, non hai unha flor mala para o huerto. Ningunha. Non hai ningunha flor que sea mala. Ti o que tes é que pensar a estrutura da túa horta e que as plantas que plantes, porque hai plantas que van a ocupar moito, que non lle dean nunca a sombra á túa horta, o sea, a zona de plantación. O que tes que ter primeiro, principal, a ter en conta é a túa zona de plantación, non? E a túa zona de plantación está aquí. Bueno, pois, todo por aquí podes plantar flores, pero que sean baixiñas, porque se o sol sale así e lle pos unha planta moi alta aquí, e tes aquí as túas cousas, vai a dar a sombra. Ao mediodía, cando empeza a caer a media tarde, cae a sombra. Entón, para a parte de onde dá o sol, as flores baixiñas. E para a parte de atrás, onde tes plantado, podes plantar as flores as máis altas que queiras. En árboles é no que sexa. Agora, hai un tipo de flores que son como máis atrayentes para os insectos beneficiosos, non? Que son como se foran todos os que teñan un sitiño para pousarse, imaginados, non é o mismo as flores que teñen isto, que son así, non? Tipo, non sei, tulipáns ou así, que, por exemplo, as flores que sexan así, tipo margaritas. Bueno, quen di margaritas, di clavel chino, clavel de poeta, ou tajetes, ou cosmos, ou así, todo tipo que sexa unha flor na que os insectos se podan pousar con moita facilidade, porque é máis que se vexan ben desde arriba. Imaginadevos, a vista de insecto, a túa horta ten que resultar atraente. E para resultar atraente, antes que o olor vai chegar a visualización, sabes, a forma, os distintos tonos de colorido, porque ao mellor eles colores non ven, pero distintos tonos sí que saben aprecialos, entón vanse sentir atraídos, van a vir. E despois, o sea, canto máis colorido, mellor, diferentes plantas. Pero despois hai que ter en conta tamén as plantas olorosas, que son indispensables na horta. Non che recomendo nunca, non vos recomendo plantalas no sitio onde plantas é que, claro, non todo é tan general. Estou falando, pero sí e non. Porque quería dicir, non che recomendo que plantes olorosas no medio das lechugas. Depende. Non che recomendo que plantes, por exemplo, tomillo. Por qué? Porque o tomillo fai abaixo a mesma cantidad casi de raíces que ten arriba. Cuidado, o tomillo cando plantas pode ser pequeniño, pero depois vai crecendo e as raíces ocupan moito sitio e non deixa medrar nada máis ali, O sea, que é unha mata de raíces importantísima. Entón, vas a restarlle sitio ao sitio de plantar a túa comida. Pero necesitamos igualmente o tomillo. Pero o tomillo vai na parte de abaixo, na parte de adiante, por exemplo, porque o tomillo é baixiño. É moi necesario. Pero, sin embargo, hai outras olorosas, como o prinxel,
que ocupa moi pouco a súa raíz, porque é como unha sanoria, a raíz do prixel é como unha sanoria. Medra un chipirolo para baixo e botar unhas raíziñas así, e listo, pouco máis. Non impide o crecimento de outras plantas. E eu descubrín que se plantas prixel entre os tomates, se o intercalas, prixel, tomate, prixel, tomate, prixel, tomate, así, bastantes plantas, que lle axuda moitísimo cas plagas. A mí non me dixades o porqué. Non sei se é solo porque o sea, o prixel gostelle moito as crisopas e as bolboretas, as mariposas. E iso van nos axudar moito ca polinización tamén dos tomates. Os tomates necesitan polinización diaria, porque senón as flores non cuajan. Mais teñen un período de cuaje corto. E se neses 2 días ou non sei se chega a 3 días esa flor non se poliniza, perdemos esa flor. Ten que botar outra, xa non chega a ser tomate. Entón, un pouquiño de humedad que haxa, por exemplo, de día ou de noite, Estánme chegando os paxariños para dormir. Teño aí un potín, pola noite veñen os paxariños para dormir, estáme chegando. Pois, eso, plantar prixel entre aquel, por exemplo, é beneficioso. Plantar algúns tajetes entre lechuga é beneficioso, porque o tajete tampouco non é que cuidado, é que hai tajetes que son de tallo corto e hai tajetes que medran moitísimo, que chegan a medrar 1 metro de alto, que son moi... Eses non. Pero os que son pequeniños e así, sí que tamén está ben plantalos, porque vai atraer moitos bichiños. E despois as outras olorosas indispensables, a parte do prixel, o tomillo, sería a lavanda, sería o romeo, sería... Bueno, pois agora non me van a salir así, pero... É que as olorosas fan falta todas. Unha, por beneficio noso da horta, porque vai atraer polinizadores. E vamos a ter a horta chea de bichiños voando. E iso é maravilloso e estupendo. É o que temos que buscar. Temos que buscar sincronía da naturaleza. Que os bichos se sintan a gusto por ali, na nosa horta. Para iso non podemos usar pesticidas nin insecticidas, sabes? Porque senón, claro, vamos a matar os malos, pero tamén vamos a matar os bons. Entón vamos a buscar un equilibrio, a poder ser insecticidas ao mínimo, ou ningún. E as outras olorosas, bueno, calquera tipo de olorosas, que non sei se dixen máis, se dixen menos, vaise má pinza. Que son tajetes? Son, sabes eses claveles como parecido a un clavel color naranxa que ahora en defuntos son moi típicos en México? Pois eses, os que son color naranxa, que tamén os hai rojos con rayiñas naranxas, pois son eses. E despois os cosmos son tamén porque se dan super ben, porque aguantan moi ben a horta, porque teñen uns coloridos espectaculares e porque se polinizan entre sí e cada ano sale unha cousa diferente, o sea que hasta que abren todas as flores non sabes que cosmos vas a ter, que eu ando atrás dos amarillos que os vi unha vez. Eu teño cosmos desde blanco hasta morado oscuro, todas as tonalidades do medio, todos os rosas que hai polo medio, teños todos e cada ano salen medio diferentes. Pero estou atrás dun amarillo. Se alguén ten cosmos amarillo, que sepa que ando atrás dele. Sempre vamos aprendendo. Que mes para plantar? Que mes para plantar? Eu planto todos os meses. Eu non hai un mes que non plante algo. De feito, mirade, tiña que ter xa plantados os favores e co que estuvo chovendo, co liada que estuven tamén, que eu non sempre podo estar na horta, teño os favores sin plantar. Non pasa nada. Os favóns e años que plantar, ora, bueno, tiñan que ser agora máis ben a finales de noviembre, máis ou menos, ou así, porque necesitan frío e humedad para plantar, pero non lle ha de faltar nin frío nin humedad. Claro, queren chegar á primavera xa con froito. Esa tería que telos medrados e xa casi con flores. Pero, bueno, aínda vou a tempo. Así que eu non hai un mes que non plante cousas. Estou seguido a plantar. E as lechugas semento as eu. Porque, bueno, ás veces tamén compro, que ás veces ou non me van ben, ou cando as boto andan os gatos ali, cando me están nascendo as lechugas andan os gatos.
É que dos lechugas, esos tamén os vou comprar, pero se non, semento eu. Non todas as lechugas valen para plantar todo o ano, pero hai lechugas que soportan máis o frío que outras. Pero xa cando as vaiades comprar, pola parte de atrás do paquetiño xa vos pon en que meses se pode plantar. Che recomendan. Entón, aseguradevos que os meses que recomendan incluyen o otoño e o inverno, porque entón sabemos que é unha lechuga que soporta o frío ben. E tamén sanorias, por exemplo, sanorias tamén se poden plantar todo o ano. Estou falando, a ver, a xente que sodes do interior, que xa sei que vai haber hielo e neve, non tendes que esperar, claro, porque eso non o soportan. Dime María del Carmen, plantei un oso de aguacate e está enorme, hai que insertalo para que dé. A ver, si queres que che des, sí, en teoría hai que insertalo, porque o oso que comprastes se é dun árbol que xa está tratado, que xa está insertado. Pero tamén podes ter a grandísima suerte de que ti plantas o teu aguacate, porque eu teño un aguacate e foi de semente. Entonces, claro, eu plantino, sabedes que a semente de aguacate, tan pronto como a pos na auga, dali unha semana empecé a botar un jarabullo grandísimo, e diste, ai, que ben me vai, medra rapidísimo. E despois, claro, telo que ir pasando de maceta en maceta hasta que sea un árbol un pouquiño xeitoso, non se pode levar pa a horta pa intemperie, porque non olvidemos que é tropical. O noso clima, a ver, acércase máis agora ao trópico do que se acercaba fai 30 anos, que eran uns invernos de cuidado, sabes? Que chamábamos serraportas, había que cerrar a porta cando chegaba o inverno. Pero despois, cando o leves pa a horta, por exemplo, cando chegan os invernos tamén o tens que proteger. Ou eu foi o que fixen, sabes? Puñíalle unhas astas clavadas arredor, cubríao ben de plástico, tapaba ben e tal. No inverno tapaba, porque senón é que queimábanse as follas todas co frío, as puntas e tal. Agora é grande, agora nada, que agora aguanta o que lle boten. Pero o meu tamén foi de cuña. Ten anos, non sabería dicir cantos anos ten, pero cuidado, ao mellor ten 15 anos ou así. E cando me enterín de que, non, empezoume a dicir a xente, bueno, empecín a ler por aí tamén, non, porque os árboles de aguacates plantados de cuña non che dan, porque os hai que insertar e tal, porque non teñen as dúas fases na flor de macho e femia para chegar a polinizar e facer fruto, e tal, e dixo, joder, e logo meu, porque bótalo? Quero dicir, porque eu collo aguacates. Este ano non. Este ano ainda non collín un, non sei que... Debeña meter unha cajadura tamén, porque ao podín, collín a tixeira, estorbábame bastante, porque fixen un rediseño ali na horta, estorbábame, collín hasta a serra, curtínlle tal. Entón, diña unha cajadura jopa, interesante. Este ano dixo, pois, non comes un aguacate. E foi, bueno, pois non te preocupes, que no mercado sempre hai. Estamos así os dous un polo outro. E, bueno, cando me empecín a interesar e me empecín a mirar a información, descubrín que o meu aguacate dou porque tuve a grandísima suerte de que hai outros aguacates cerca e non tan cerca, que os paxaros tamén poden transportar polen e os insectos tamén poden transportar polen nas súas patas, non ten que ser o que teñes un aguacate xusto ao lado do outro. Pero eu tuve a suerte de que se polinizou cun outro árbol que si tiña o polen para cuajar os meus frutos. Entón, disme ti hai no que insertar? Pois, deberías, porque ao millor si e ao millor non che dá. E ao millor tes un árbol de 10 ou 15 anos cuidado, que medran rapidísimo, O aguacate primeiro está aí tal, pero depois de que sale, cuidado, para arriba, para os lados, do ancho e de todo. Non deixes medrar moito para arriba, porque colla a altura dun eucalipto, sin problema ningún. Así que vaille cortando a parte de arriba, a punta. Hola, Musa. Hola, que tal? Musa, de onde eres? Porque ese nombre por aquí non é moi común. How do you say hello in Spanish? Como se di hola en español? Say hola, dice hola.
En galego tamén, en español tamén, en castellano. Escribindo non, escribindo en castelán e con H, en gallego sin H. Boas tardes, Raquel, que tal? E logo ainda chegas ahora? Espera que Raquel vai facernos unha tartiña e vai nos a traer un cachiño de tarta. Que sempre está a facer pasteles e cousas así. Hola, Casper, que tal? Desde onde nos falas, Casper? Porque estamos así intrigadas que non sabemos desde onde nos falas. Itzei, hola. Poño en gallego tamén, María María. Poñe en Spanish, hola. E en gallego Spanish, hola sin H. Aí, Ana Santos, aí, hombre, aí. Moito me gustan ter secretarias tamén, Dios mío. Estades aí atentas a lo que sale, Bueno, a ver, preguntas, porque senón vais-me acabar o repertorio. Facedme algunha pregunta. Que tal vos van as vosas hortas? Hola, hola, Casper. Ainda non nos dixeches de onde eres, Mira, temos chícharos cando se plantan. Os chícharos. Tenes que plantar agora. Guisantes, para os que non entendades que son chícharos, son guisantes. E tirabeques tamén. Chícharos, tirabeques e fabóns. Son para plantar agora, Raquel. O sea, pódelos plantar durante todo o mes. Os chícharos e os tirabeques e os fabóns non hai que mirar a luna, porque non lle vai a influir, non van a grelar, sabes? Van a estirar, ao mellor sí que estiran máis do que debería, pero non é ningunha cousa que lle vai a facer mal á planta. Entón, agora xa, e logo, se non das feito, que é o que non dou? Mira, esos chícharos cando se plantan, eso plantanse agora, estamos atentas, se non, vais a nos... Algúnas atendes o sobresaliente antes de darvos a folla do examen, antes de dicirvos que empezárades. Las semillas se dejan en agua? Depende, Alicia, é moi interesante esa pregunta, porque hai semillas que sí necesitan hidratación antes, sobre todo as que son de cáscara moi dura, que están moi secas, moi resecas. Por exemplo, mira, onte que... non que o sea domingo, o antonte que le vin á televisión a espinaca tetragonia, as sementes da tetragonia sí que son moi duras, logo, se queres que che germinen máis lixeiramente, digamos, telas que meter en agua, dun día para outro, incluso un día inteiro. E outras sementes, como por exemplo as fabas, os fabóns, os chícharos, os garbanzos, esas cousas que son moi duras, que están moi deshidratadas, sí que vou poñelas en agua. Agora, agua, non. O sea, de coller un tarro de agua e botalas así, non, porque poden hinchar demasiado, rompen como por dentro as moléculas ou o que sea, sepáranse demasiado e depois non che nace. O mellor é coller un tupper ou un plato ou o que sea e poñerlle unha servilleta. E esa servilleta enchoupala de agua, casi hasta cubrir, e enriba poñer as sementes. E así verás que germinan, o sea, hidratan igual, vas añadindo agua cada vez que ves, porque as sementes van a absorber agua, que a servilleta nunca estea seca, esa que lle pos no fondo, sabes, do plato ou así. Esa é a mellor maneira de facer germinar as sementes antes. Pero, ben, non todas. Eu, por exemplo, as zanorias non che recomendaría poñelas en agua. Non lle fai falta, porque que se hidratan tan rápido que non máis poñelas na terra, regas un pouquiño e xa está, xa quedaron hidratadas, xa van a hinchar e van a germinar. A lechuga, a semente de lechuga é ridículo poñela de remollo, sabes? Hai sementes que sí e hai sementes que non. Xa che preguntei, as acelgas pódense sementar? Si gardastes as sementes, se gardastes as sementes, gardas un pouquiño máis, porque a acelga dase mellor na primavera e no verán, hasta o otoño. O sea, eu teño algunhas plantas que teñen hasta 2 anos, porque se non grelan, eu nas arranco, sigo comendo a acelga de continuo. Agora no inverno, agora no inverno, as follas das acelgas que teño son pequeniñas, son así, non son grandes. No verán son, Dios mío, como a mí, parecen follas de bacalao.
pero no inverno son máis pequenas, pero teño. Mais teño de varios colores, teño a amarilla, a roja, a verde, a normal, a blanca, a da penca blanca. Pero eu diríache que as sementaras alá a finales de diciembre ou en enero, a tempo de sobra, para podelas despois sacar para a horta, pois nada, ao mellor en un par de meses as podes levar con unhas plantas aceitosas, que a selga nace ben e nace toda. Así que eu diríache que esperares un pouquiño. Pois os chícharos deberon a poder ser. Sembrei un bancal fai 20 días e saliron 4. Ui, claro, escoita, pero é raro, porque eu no bancal encharcache agua, logo, porque senón ao mellor non está moi ben feito o bancal e igual necesita drenaje. É raro, que nun bancal, porque os chícharos nacen, máis nacen enseguida, en 20 días e tiñes que ter todos á derriba. O sea que se os queres, recomendoche que levantes todo e volvas a plantalos. Volvo a plantalos, porque non fai falta que os poñas de mollo, porque ao mellor, claro, pasoulle eso, choveulle tanto, e se o bancal ese teu aguanta moito da agua, xa non digo encharcado, que pareza unha piscina, pero se tes un bancal que non drena ben, igual tu és un problema de que pudriron, pero plantaos, porque, total, por 2 euros compras xa un paquete outra vez e non vale a pena quedar sin eles por culpa deso. Se non che naceron, xa non che nacen en 20 días, porque o chícharo nace de contado, a non ser que enterraras moi fondo. María del Carmen Pérez. En Portugal, as semillas de flores el día anterior de la plantación hai que metelas no frigorífico, dixo un xardiñeiro. Non sei eu. Non me parece un consello moi científico. Non sei, non me ten moita lógica. Ningunha, de feito. Eu, a ver, as sementes das plantas, a min están nacendo plantas continuamente, teño que estar a arrancalas, porque, por exemplo, os cosmos ou calquera tipo desas flores que teño na horta e que botan as sementes caen ao chan, e donde estuvo a planta agora mi madriña, todos son plantiñas así, que non van a chegar a nada que non son capaces a pasar o inverno, home. Pero, por iso gardo sementes, para despois plantar alá en diciembre, en xaneiro ou así, sabes? Porque é cando xa a planta pode soportar para ir arriba. Pero as sementes das flores, Dios mío, nacen solas. Quero dicir, metelas na nevera non me ten... A ver se che explica cal é a base, aínda que non sea científica, aínda que ninguén experimentara iso, cal é a lógica, o sentido que ten, porque a mí non me ten sentido ningún. Hola a todos. Non puden entrar antes. Chegas a tempo, María José. Se levamos aquí 1 hora e media, se me vai quedar o cu a dormir, ter que levantar así de vez en cando. A cortar un pouco para estirar as pernas, Dios mío. Pero chegas a tempo, a taxa de Aiquirindo vai máis ou menos por aquí. Ou sea, Manzanilla. Estou laretando moito, vos non falades nada. Tío, que todo teño que falar eu. Non estou tomando Manzanilla. Vai, adiós, estamos dando clases aquí de español aínda a esa persona. Chícharos en Extremadura son unas alubias moi pequeñas. No. Que te chamades chícharos a un tipo de lentella, de fava, que é moi pequeniña. Que guai. Pois eso non o sabía. Que guai. Cando plantas en xaneiro e en bancal? Cando plantas? En xaneiro en bancal ou? Tes vídeo de como facer un bancal de bloque como os teus? Non, Manuel, pero mira, como moita xente mo pregunta, eu claro, non vou facer outro bancal porque eu estou servida, pero un vídeo que teño pendiente teño que facelo xa, porque claro, senón despois vaisevos de tempo aos que queirades facelo. Vou intentar explicalo da mellor maneira posible e con todo o lujo de detalles. Vou intentar facer como un símil, como se fora un bancal de mentira, para explicarvos como fixen eu os meus, porque moita xente, a preocupación máis grande é de onde sacar tanta terra. Eu non comprei en terra ninguna, prometo-vos que non comprei en terra ninguna, nin a fun buscar a ningún lado, nin nada. Hei de facer un bancal pequeniño con 4 bloques, nada máis que para vos enseñar, máis ou menos para vos dar unhas nocións, porque, a ver, eu
Eu tamén pedín consellos, teño aquí un amigo meu que ten unha horta que se chama Horta Esperanza, que, bueno, colaboran así entre varios e van plantar, venden os sábados así no mercado e tal, está moi ben. Pediñe consello de como dirigir os bancales, porque é super importante que estean ben colocados para o sol, porque se facedes bancales de obra como fixen eu, falos unha vez, entón tens que ter moi claro como sale o sol, como se mete, se poñer os bancales así ou así. Entón, teño pendiente, Manuel era, non? Manuel, creo que era Manuel, que se chamaba, que me preguntou. Non teño un vídeo de como facer o bancal, pero prometo facer un símil de como se fai, de como o fixen eu, darvos os consellos todos que eu agora mesmo corregiría nos meus, deivos de dalos todos. E teño que facer xa, o sea, para a semana vou facer un vídeo de que plantar, teño que facer outro de facer esquejes, porque para min a mellor temporada de facer esquejes é no inverno, non na primavera. Para min, o mellor é o inverno. E despois o seguinte sería facer o dos bancales, metendo algunha de recetas por aí, porque sabes o que sondes moi perieiras todos. É que vos gustan moito as recetas. Pero, si, eses 3 vídeos teñolle moitísima gana de facervolos, porque senón depois botasenos o tempo enriba, que van aí a primavera, e os que queirades facer bancal, pois todo o que vos poda axudar vouno intentar. Meu marido xa fixo a vermicomposteira e quedou genial, que puxache quedou genial, alégrome moitísimo. Tela que vigilar os primeiros días, porque María José, porque pode ter algunha fuga ou así, sabes, para corregila canto antes, un pouquinho máis de xica ou que sea, para corregir que non escape nada. Un vídeo que plantar para a semana xa me tarda. Ai, Dios mío, teño moitas cousas para facer. Bueno, agora xa non tantas porque saquín xa choio de encima porque tiña bastantes cousas aí pendientes, mais agora indo á televisión un día, se me quedo sin un día, tal, pero bueno, sí que o farei e tal. Dime, Manuel, nos bancais eses tes problemas coas toupas ou cos ratos? Orientación norte-sur. Mira, teño problemas, depende ao que se chame problema. Os ratos e as toupas vanse a ter sempre, porque os meus bancales non son estancos, o sea, non é unha bañeira, están comunicados, a parte de abaixo está comunicada co chan. Como se pode evitar eso para non ter problemas con ratos nin toupas? Que se pode facer. De algunha maneira, cando estás facendo o bancal, antes de empezar a poñerlle terra, tiñaslle que poñer unha malla, pero teria que ser de aceiro inoxidable, unha malla ca malla moi pequeniña, de aceiro inoxidable, e de algunha maneira taladrala todo arredor do bancal. O que pasa que é un gasto importante, porque sabedes que o aceiro é moi caro, e se o poñedes de ferro non vale de nada, porque en un ano está desfeito, así que non vale de nada, e outro tipo de malla non vai a aguantar enterrado na terra con humedad. Entonces, pois, se sería unha solución. Problemas teño eu? Si, ás veces éntrame no bancal, porque sabedes que as toupeiras non teñen límite para ir para baixo e cavar para pasar por unha muralla, o sea, poden cavar hasta 2 metros para baixo, por debaixo da cimentación de calquera muro e chegar ao outro lado, porque non teñen límite, tampouco non teñen moito máis que facer, quero dicir, o seu tempo non o perden porque o que teñen que facer é escavar. É o único que fan é buscar comida, que é o seu cometido nesta vida. Buscar comida, procurar comida para as crías, entón, pois, o tempo que lle leve. E ás veces éntrame algunha toupeira, e polo furado da toupeira tamén me entran algúns ratillos de campo ou musarañas, que, bueno, son diferentes, é como se fora un ratiño, pero ten o foxiño así como moi alencado e ten os dentes así, como así aquí, non sei como lles chamades vos. Nin é rato, nin é toupa. Nin é ratillo de campo, é un musaraña. É moi parecido a un ratiño pequeno. E éntrame, e claro, teño que casalas, teño que quitalas dali de algún xeito. E agora
que teño os gatiños sempre por ali, porque teño 2 gatiños ali vivindo na horta, Nano e Eco, andan libres, andan soltos, andan por ali por todo. Bueno, non sei a cantidad de ratos que lle vin comer, é unha pasada. E as toupeiras non as comen, pero cáxanas, porque, claro, son rateadores saen por si, non? Ratos e toupas xa eles máis espantan. E incluso que ás veces mexan no bancal, e os xiscos dali, pero que é imposible, claro, vas a dicir ao gato, pórtate ben, porque a próxima vez que che ves a mexar no bancal, mexan chefa. Pero eso espanta tamén ás toupas. Entón, pois nada, sí, teño problema cos ratos e cas toupas, pero soluciono de contado tamén. A ver, vamos allá. Ola, a espinaca que enseñaches na tele eu coñecía como espinaca de Nova Zelanda. Contigo sempre aprendo cousas novas. Vale, vamos a falar un pouquiño da super espinaca. Ese tipo de espinaca, como ben dixiches, de Nova Zelanda, foi traída por mariñeiros, mirade, isto no ano 1700, non sei, entre 1750 e 1760, 70, o capitán Cook andaba navegou moitísimo todo pola costa, cartografiando, o sea, facendo o dibujo todo do litoral do mundo, que non existía, non había. Este home, pois, tiña un barco, ou dous, non sei cantos tiña, pero ele andaba nun barco, e tiña unha tripulación. Entonces, claro, botaban moitos meses embarcados e poucos puertos tocaban, o sea, non estaban en puerto moi a menudo. Entón, claro, as frutas que levaban, a comida que levaban máis ben comida viva, non? Levaban porcos vivos, levaban jaliñas e así, e levaban moita comida en salmoeira, que era unha maneira moi boa de conservar comida en salmoeira máis en vinagre. E resulta que todos os mariñeiros enfermaban moito cos mesmos síntomas. E entón un médico que se lle dou por ali por estudiar o tema, o caso, foi o que descubreu o escorbuto, que lle puxo o nombre, non me acordo o nombre do médico, pero, bueno, que descubreu o escorbuto, que era unha enfermedad por carencia de vitamina C, e que o que provocaba era un debilitamento no sangue, facía un sangue moi débil e cativo, e un desengrosamento das encías. Entón as encías retraíanse e as pezas de dentes pudrían e caían. O sea, que non había un mariñeiro que tuvese ben a dentadura, todos lle faltaban dentes ou tiñan os dentes podres. E morrían de agotamento, de cansancio. Entón, descubreu a enfermedade, chamoulle escorbuto, e superon que era por carencia de vitamina C. Entón, o capitán Cook, de Nueva Zelanda, como di aquí a miña amiga, é verdad que se chama de Nueva Zelanda, trouxoa porque sabían que esa espinaca tiña vitamina C. Entón, o que fixo, mandou encher os barriles desa espinaca en vinagre, para conservala ben durante todo o trayeto, todo o camiño, para consumila e que así os mariñeiros non lle enfermasen. E descubreu tamén que as sementes que se daban moi ben ca salinidade, o sea, na costa mariña toda, dábase ben. Entón, o que facían era sementar a espinaca tetragonia, sementala por toda a costa do mundo que estaban cartografiando, e despois tiñan espinaca por todos os lados. Entón, créese que dixe que ven daí a espinaca que chegou de Nueva Zelanda hasta aquí. A que non sabíades? La espinaca tienes razón, unha amiga mía que la comía cruda estuvo moi malita. É como a todo, hai cousas, pero non esta espinaca, non a vamos a demonizar agora, porque non é así, o sea, todas as verduras de folla verde, todas, verdura de col, a verdura do repolo aberto, a espinaca normal que conocedes vós, incluso a lechuga, ten un compuesto químico na súa estrutura que fai
que se acumule non, vai ao riñón, non? Todo vai polo riñón. E se o metabolismo teu está ben, o riñón vai na eliminar. Que pasa? Que se comes moita, o corpo non lle dá tempo a eliminala, entón valo envenenando. Pero non porque comas espinaca cruda, porque comes outras cousas crudas de color verde. Non en todo, pero generalizando. Follas verdes, follas de color verde, teñen o oxalato, e que fai que o carbonato cálcico que se calcifique en unión con isto. E se non eres capaz de expulsar ese material de refugallo, porque ao final é un material que fai o noso corpo que é un refugallo, expúlsase pola orina. Pero se tes unha enfermedade do riñón, non? Ou non che traballa moi ben ou así, e ainda encima o envenenas con os salatos que teñen todas as follas de color verde, pois entón podes ter un problema, porque se che poden poñer cálculos renales, o sea, pedras no riñón, non? Ou cristales, podes che cristalizar o calcio e así, é un problema. Pero eso solucionalo blanqueando a verdura. O sea que, eso quere dicir que non podes comer espinaca crudo? Claro que podes comela, pero non todos os días, sabes? Podela comer eu como moitas veces na ensalada, cando vou a horta ou tal, pois levo unhas folliñas e botollas tamén. Pero para quitarlle a maioría desa materia que nos pode chegar a facer mal no riñón, a maneira que temos é blanqueala, o sea, escaldala en agua, poñela agua a ferver e botala a ferver. E esa agua tírala, e entón despois é cando cociñas, sin apenas a casi dese material que nos pode chegar a facer daño. Gracias pola explicación, eres un pozo de sabiduría. Non tal. O que pasa que son moi curiosa, gústame moito ler, e se algo me interesa estudio. Estudio o que non me interesa, non... que iso non quere dicir que me está acordando, que non me acordo dos vosos nombres, non é que non me interesedes, o que pasa que non é unha deformación miña. Pero as cousas que me gustan e que me parecen curiosas, gústame quedarme con elas, non lelas e deixalas pasar, sabes? Gústame estudialas para que non se me olviden. Encantoume coincidir contigo na presentación de Baraúnda. Hola, María Isabel, ou Isabel Tubío, que guai, porque o viernes, ao salir da tele, non sei se conocedes a Baraúnda, pero recoméndolo. Poño moitas veces nos meus vídeos pequeniños, poño cancións deles, porque Elena ten unha voz medieval, escoitar, a ver, teñen moitos estilos de canción, pero sempre van polo mesmo camiño, que é música, están musicando agora os cantares de Amigo, galaico-portugueses, é que ese tipo de música a mí, é que a voz de Elena é unha pasada. E viven en Rianxo, é que Rianxo, cando se puxeron a repartir talento artístico, Rianxo levantou a man máis que ninguén. Pois a agarrar, é todo talento tan Rianxo, Dios mío. Para min tamén foi un placer, encantada. Canta razón tes. Bueno, non sei se teño razón, pero como o digo convencida, pois sí, parece que sí. Dá gusto oírte. Bueno, moi ben, alégrome. Sabes se funciona a rede de cobre para os caracoles e as babosas? Valdrá a pena? A ver, sí que funciona, porque non é algo místico. O sea, é unha cousa que está estudiada. O cobre, en contacto ca baba da babosa ou do caracol ou dos limacos, todos cantos hai, falle daño, falle como queimaduras, é abrasivo para eles, o sea, que sí que lle fai daño. Pero claro, ao precio que está o cobre, que é máis caro que o aceite de oliva, ao precio que está o cobre, o que queres proteger ten que ser importante. Porque eu, por exemplo, un coleiro, non gastaría alambre de cobre para proteger un coleiro. Agora, se me distes unha planta que lle queres moito, que non queres que morra, que a queres proteger, sempre está chea de caracoles, e lle queres poñer o cobre, bueno, pois
eu non faría, eu non faría. Se unha planta me ten moitos caracoles, o que fago é ir ali todos os días. Vou a xunta a ela, e os que teña hoxe, collollos, e os que teña mañán, collollos, e os que teña pasado mañán, collollos, e cando acabes de quitar as 3 generacións de ovos que puderon ir, perdón, que puderon ir nascendo eses días, quítaslos. Mira, os caracoles poñen os ovos hoxe e tardan, a ver, hai especies e especies de caracoles, pero o normal é que tarden unha semana en nacer. Poñen os ovos e nunha semana nacen os caracoliños. Os caracoliños nacidos son así de chiquitins. Non son nada, son moi pequeniños, porque os ovos son moi pequeniños. Son como as ovas de esturión, como o caviar de mar. Bueno, pois son así de pequeniños. Entón, en 3 semanas, se os vas quitando todos os días, e se pode ser á mañán e á noite, xa quitaste os caracoles todos dali. Porque eu que fago, eu obsesionime con quitar os caracoles todos da miña horta á man, sin usar nada. Ollo, sin usar nada, cuidado. Eu, por exemplo, cando plantas lechuga ou así, e quero que me naso, ou algunhas plantas que quero que vayan arriba, pois se non quedo sin todo aquel, o que fago é, que vos hei de enseñar, fago como unhas trampiñas para collelos, e poñolle unha tella por riba para que non veñan paxariños ali, nin vayan os meus gatos, nin os meus cans, nin nada. Entón, sí que, ao mellor, collo un pouco dese granulado, non? Cando fago os sementeiros en xaneiro ou en febreiro ou en diciembre, tens que poñer, porque as plantiñas en canto empezan a ser así, pápanas todas nunha noite, pero todas, e os tomatiños recién nacidos encantanlles, e van, se pillanche as plantas, quedasen elas. Pero os caracoles, o tocho gordo, o importante. Eu, se ves un caracol, non o deixo para despois. Non digo, ai, mira, que caracol aí tan grande. Non, vou quito e esmagucho, e boto as galiñas ou así. A ver, o que pasa que, claro, vivo neste mundo, non estou aislada das hortas dos lados, e non deixo de ter sempre, non? Limacos, caracoles, carameches, babosas e de todo. Pero en mínima cantidad, se non me fan de estragos. Sabe? E se mos fan, vou ali, e vou á mañán, e vou á noite, e vou mañán á mañán, e vou mañán á noite, e vou pasado mañán, e así esta que acabo. E quítaos todos á man, porque xa sabedes que a min non me gusta usar venenos nin químicos, ao mínimo, ao mínimo. Cando ten que ser porque se me vai todo, como me pasou non foi a principios da primavera ou así, unha vidiosis, pero eu, mira, chamademe ao mellor así paranoica tamén, pero eu penso que pasou unha avioneta botando a vidiosis, porque na miña vida vira iso que non sabía nin o que era. Eu, cando a vi na horta, que coños é isto? Na viña, nos repolos, na lechuga, nos frutales, nas fresas, que para me enfermaren a min as fresas, coidado, bueno, pois tiña todo a mesma mancha, unha mancha pequeniña como salpicaduras marrón que queimaba a folla e desaparecía. E eu, cacho, ui, que cousa máis rara. E resulta que o meu veciño tamén, un pouquinho máis para lá tamén, unha veciña miña tamén da lá, ai, na miña vida tal, vinha, mira para aquí como teño, joder, ten o mesmo que a min. Mira que xa é raro, Bueno, a ver, tamén pode ser que o clima ou non sei que, ou unha nube destas que en vez de ser unha nube tóxica era unha nube con viriosis. Tamén pode ser, non sei. Pero tuven que botar man de química, porque se me iba todo. É que tiña toda a horta cruñada, é unha zona solo, O sea, como se fora así, colleran un carretillo e foran sementando así en línea recta hasta ali, e todo o que pillou polo camiño criboumo ca viriosis un virus, en vez de ser un fungo ou unha bacteria, era un virus. Fastidioume bastante. Dicen que al atardecer salen muchísimos. Salen máis, mira, as babosas salen ás 12 da noite ou así. Cando é noite, máis agora no inverno que empezan a aparearse, ás 12 e 1 da mañán, se vas co foque afora, faz unha criba. E os caracoles salen cando hai humedad, prefieren que non haga sol, e que se hai vento e así tampouco escóndense ou así, pero como este é o tempo calmiña, poden estar todo o día, e quítanse moi ben. E dinos, María, remedios, pois a min dame pena, e hoxe aínda botei 2 pequerrechiños no xardín, que estaban nas navisas.
Eu tamén che entendo, María, porque a min tamén ves tan tiernos, tan débiles e tan delicados. Pero claro, si plantas unha horta por pena deixas que coman, ao final estás poñendo a mesa e ti non vas a comer nada, o sea, unha solución hai que poñer, porque se é pouca, dis ti, bueno, dous que tiñas nas revisas botástelos, que eu tamén o teño feito, cambialos de sitio, ou coller as toupeiras vivas e ilas levar ali arriba ao monte, no caldeiro e ir correndo, para que non se asustara moito a prova da toupeira, pero bueno. Pero, claro, se son moitos, moitos, e non vas a chegar a coller para comer, non. Todo ten que ser un equilibrio, home, si, a ver, o caracol date conta que cada caracol pode poñer en unha posta, ponche 50 ovos, e podeche poñer 50 ovos á semana. O sea, en 10 días se pon outros 50, en outros 10 se pon outros 50, o caracol logo medra. E eses 50, se van todos arriba e viven, en un mes son 1000 caracoles, entón, claro, un pouquiño de freno. Mercedes, se eu caso a miña nai acaba con eles. Non é capaz. Compra un parrulo. Se compras un pato, xa chamas por ele e dille parrulo, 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 pois así os caracoles xa está. Proteína de la buena, ademais. Dime, Francisca, solo quero saludarte desde Berlín. Desde Berlín. Dios mío, que longe me parece eso. Desde Berlín. Tus consejos son moi claros e buenos. Jo, pois, Francisca, encantada de saludarte e falo en nombre de toda a equipa que estamos aquí, agora, 97, si dicimos que estamos encantadas de ter xente de Berlín. Cuidado. Eu que non entendo é como me entendes o gallego en Berlín. Xa nos contarás, A ver, contanos como nos entendes desde Berlín. Si eres gallega emigrada, estás a traballar ali, ou se eres española entendes o gallego como podes. Pensei que era a única tola por salir de noite a casar. Linterna na frente. Que vai, eu moitísimas veces, E máis, mira, eu teño aquí cada lesma, como se chaman en castellano? As babosas, teño así, cada babosa, xa te digo que son de torar. Teño visto unha babosa coller un gran de pienso dos gatos, sabedes o tamaño que ten o pienso dos gatos, e papalo, en diante miña, que din flipada, hasta deixín comer, Dixo eu, pero será capaz de comer? Non sabía que tiña unha boca tan grande, mire. E meteu todo o gran do pienso dos gatos na boca. Flipei. O sea, a babosa tamén era grande, era así importante. Deste que tiña en rayas, parecía un tigre. Si eu salo de noite, porque ademais como eu teño aí botoi o pienso aos gatos, pero elas suben, teño yo nun alto, porque senón os cans tamén yo van comer, pero as lesmas suben, de noite é cando as vou coller, porque senón as lesmas tamén como os caracoles, que poñen 50, 60, 70 ovos en cada posta, e nacen todas. E máis comen, son devoradoras, home. Francisca, o sea, é canaria, e agora vive en Berlín, enténdenos o gallego, e está aquí con nós, encantada de mandarche un saludo. Un bico. Cando vai deixar de chover dunha vez? Aí, espera que que xusto eso non o sei facer. Mira, ha de chover cando chove, como é o conto que dixía aquel permán? Ha de chover se chove, se non chove. Mira, ti cando che pregunten así, como me preguntou ahora María José Rodríguez, cando vai a deixar de chover dunha vez? Mira, porque isto pasoulle tamén a un home. E unha vez un home preguntoulle ao home do tempo que tempo viña, e o home do tempo dixolle ao home que lle había que dar tempo ao tempo, que o tempo vou sin tempo non viña. Entón, esa é a resposta. Hai que dar tempo ao tempo. Cando se pode podar a lavanda, Nusca? Agora mismo, Ana Rosa. A ver, podese podar máis ao largo do ano, pero tes que ter cuidado que non empece a botar as flores. E hai tipos de lavandas que florecen antes, ao mellor xa en enero e febrero, xa están empezando a botar os capullos. Entón, agora é o momento, penso eu, darlle forma, non te prives bastante baixo, porque senón as lavandas
fanse grandes, fanse cañotudas abaixo e botan solo bonito arriba, entón haina que deixar así. E ese vai a ser o segundo vídeo que faga este mes, quero dicir, este mes teño que facer o vídeo primeiro o de que plantar, despois o dos esquejes, a lavanda vai a ser un deles, teño que facelo tamén ya, lavanda, romeo, con todo ese tipo de aromáticas para min, para facer os esquejes é mellor agora. Ola, Nuski, a pequena quere que a saludes. A ver, Luci! Hola, Luci! Luci ten agora 3 anos. 3 anos, creo que ten. Ah, sí, claro, que empezou este ano ao cole. Luci, mándoche un besito. ¡Mua! Besito grande para ela. A ver, Ana Belén, os caracoles con tanta lluvia están de fiesta. Home, claro que están. Están nun sarao. Mañana iré a ver las plantas devoradas, xa. Algunas las plantas las dejo en los bordes del huerto para que se entretengan con ellas. Xa, pero é que iso faz que, se os caracoles teñen onde estar resguardados e de comer, van a proliferar e vai a haber unha comunidade de caracoles en menos de nada. E se están a justo, crían que é unha barbaridade. A ver, que máis? Cris dis unha amiga que non se deben matar porque comen os ovos das lesmas, que fan máis dano. Di unha amiga que non se deben matar. O que? As toupas non comen os ovos. Non, iso non é verdade, A ver, sí que poden comer, pero mellor son os lagartos. Si tes lagartos, eses sí que comen guai. Sí que ten 3 anos, ves? A Xertín. Esa sabe a canción da nosa prima Sés. Pois eu quero escoitala cantar. O peor que levo desde que estou aquí, que marchou isto, o peor que leva a Ana desde que está en Canarias é o dos tempos. Aquí sempre fai bo tempo. Moi difícil decidir cando podar xa e cando rarear. Tomei a determinación de ir pouco a pouco. Hoxe, mañán, ou pasado. Un pouquiño cando che veña ben, non te caia. Home, pero... Bueno, é que Ana, claro, vivía aquí e marchou para Canarias e entón hai que readaptarse a todo, ao clima, a temperatura e o sol tamén, que sale de outra maneira, se sale con forza, aí sempre estaba o tempo. Mima, eu botaría moitísimo de menos, non sei, o fresco das mañáns. E mira que, aínda que teña frío, eu abrir a ventana pola mañán, e ás veces mira que me levanto cedo, ás veces levanto-me moi cedo, pero eu abrir a ventana pola mañán, esa frescura que me entra así na cara, non sei, é vida, para min é vida. Os caracoles, di Cris, os caracoles comen os ovos das lesmas, pero iso non ten sentido, os caracoles comen verdura e lechugas, como a comer os ovos das lesmas? É máis internos, ou sea, tamén os poñen debaixo da terra. Os caracoles non andan debaixo da terra a remexer. Home, non sei, igual comen algún, se teñen moita fame, pero tendo lechugas e verdura, mira, o caracol, porque vivimos nesta sociedade que témolo demonizado e parece que dá asco comelo, pero non hai verdura máis rica na horta que está o caracol nela. Ora, como o caracol, a ver, se ten que comer tamén come ortigas, pero normalmente come a mellor verdura, os repoliños, as lechugas, na verdura máis fresca, máis terna e todo, aí está o caracol. Ti ás 6 da mañán te levantas? Bueno, eu ás 6 ao mellor non, pero ás 7 ao mellor se estou na piscina. 7, 7 e media, 8 se vou tarde, pero eu vou todos os días á piscina. Os caracoles comen os ovos das lesmas. Eu non o teño tan claro, porque senón eu teria que ter menos lesmas tamén. Pero, bueno, hei no de mirar, vou ser os deberes, para a semana, hei de... que os caracoles comen as lesmas, deixe-me contar. As lesmas non, que lle comen os ovos ás lesmas. Hei no de mirar. Ala, anotado queda, teño tarea.
Sabías que Michael Jackson iba a colaborar con Queen en 1981? Non sei, pero chegaron tarde. Iso quere nos dicir, non sei, pero deixanos como unha reflexión de se queres facer algo, faino. Non esperes ao momento propicio, porque o momento propicio podes tropezar con un mal rollo na vida e quedas sin facelo. Eu é a lectura que vexo neste comentario que nos pon aquí Elizabeth. Michael Jackson iba a colaborar con Queen, que é unha pena, claro. Quen nos dera ahora ver esa colaboración? Imaginádevos o que podería salir daí. Pero non chegamos a tempo. Non o vimos. É imposible de ver agora xa, claro. Tes algunha receta de crema de ortigas? Crema non, pero eu as ortigas cominas ou en tortilla ou en salteado. É como máis as comín, que tampouco non é que me encanten, porque ese deje como que se apega así, inda que ese escaldo e todo o rollo. De feito, cando fixen un curso de cociña enseñáronme como facelas, preparalas e tal, pero non é algo que me encanta. Ainda que sei que teñen moitísimo ferro, que é unha das verduras que debería de tomar as mulleres, que deberíamos de tomar máis a menudo, porque ten bastante ferro. Sabíades que o ferro, non, porque agora que acordoume así polo ferro da ortiga, durante moitos anos, na década dos 80, fixéronnos creer que as espinacas tiñan moitísimo ferro. De feito, para facelas como máis populares e que animara a xente a comelas e que llas deran aos seus fillos e fillas e así, inventáronsenos o personaje de Popeye, que comendo unhas poucas espinacas tiña tanto ferro que salían os músculos para arriba e tal, non? E resulta que foi unha equivocación. Anos despois, alguén pensou, alguén dos que están investigando teñen ao seu alcance maneiras de saber estas cousas, porque eu non sabería como investigalo, colleu e investigou a cantidad de ferro que teñen as espinacas en comparación con calquera outra verdura de folla verde, non? E descubreuse que as espinacas non teñen máis ferro que unha acelga, que unha verdura cale, que unha verdura de col ou que un repolo verde. Calquera folla verde ten tanto ferro como unha espinaca. Que pasou entón? Que o primer investigador que non sei, que se puxo a mirar as cousas que tiña a espinaca, cando foi a apuntar a cantidad de ferro, engañouse ao poñer a coma, e en vez de poñer 0,01, puxo 0,1. Entón, iso aportoulle á espinaca durante moitos anos, na década dos finales dos 70 e dos 80, a cualidade e a verdura que máis ferro tiña do mundo. Pero non era verdad, non é que fora mala aquela, pero era errónea. Todo por cambiar unha coma de sitio á hora de anotalo. Porque o tipo investigou, pero á hora de anotalo, anotouno cunha coma corrida pa un lado. Entón, quedou así. Fíjate que curiosidade. Sabíadelo. Cando podo podar a lavanda? Xa estamos no tempo, ou así, Ana Rosa, porque, como dixen fai un pouquiño que me preguntaron o mismo, é un vídeo que teño agora pendiente para facer este mes, facer esquejes, podar tanto a lavanda como o romeo, como o tomillo e todas esas cousas. Pero para min os millores meses para esquejar son diciembre, bueno, en xaneiro para min xa é tarde. Entón, noviembre e diciembre para min son as millores épocas e vou a facer os esquejes. Así que agora xa os podes facer. Podes podala e plantar os esquejes. Eu probei a crema e está deliciosa. Millor que en revolto. Claro, porque de verdad que ao comer a folla ten unha pastosidade na boca que tenche que gustar. A mí non me entusiasmou moito e tal. En crema, pois en crema ao mellor se coma mellor, pero tanto como dicir que está deliciosa, a ver, ten sabor a unha cousa verde, non? Como se comemos unha folla de espinaca, como se comemos un cacho de verdura ou de acelga ou así, non? Sabe a verde,
pero deliciosa supoño que che salirá porque lle botas un rostridiño con unha ceboliña, un alliño, un puerro e tal, e despois trituras todo e tal, e máis botaslle as sortijas. O que si é boa é que é moi boa en ferro. Pa a anemia e pa as mulleres é especialmente boa. A ver, aquí temos, somos 8.920. Bien! Vamos a poñer, eu estou recollendo tareas, das cousas que me preguntades, e non sei, non quedan en saco roto, eu apúntoas, se me interesa estudioas e despois se eso xa vos las digo, pero eu son moi curiosa, por curiosa pois eso, sei cousas e descubro cousas, poñome a estudiar, a mirar e investigar e listo. E vamos a poñer tamén tarea para vos, porque o canal vai a ir arriba gracias a vos que o sei eu. Esta semana intentade recomendar o canal a 2 persoas, non digo máis, pero a 2, que non sepan nada de que ando por aquí nos lares estes, buscade un par de persoas que lle guste a horta, que lle guste a cociña tradicional ou que lle guste o folclore ou así, e que veñan a mirar o canal. E se queren que se queden, claro, que se suscriban. Entón, imaginádevos, das casi 9.000 que somos, se non digo máis, 200 persoas, conseguirades unha ou 2 persoas máis para o canal, para mí sería genial. Bueno, vamos alá. Hola, hola Albani. De onde eres, Albani? Porque ese nombre por aquí en España é pouco común, e a min non me sona moi común, e ao mellor sí. Esquejes depende de la zona, claro que sí, siempre, Marguent. Depende de la zona, siempre. E plantar tamén sempre depende da zona. Si vades a esperar moito frío, ou esperades nevadas, ou un inverno moi duro e moi crudo, hai que esperar diciembre ou enero, ou incluso febrero. Pero claro, eu, cando falo que para esquejar eu aquí sí que podo esquejar, o sea, poñer esquejes xa agora na terra, porque aquí non cae neve nunca, never, en la life. Aquí eu vivo ao lado do mar e rodeada de mar e de ría. Vivo por un lado, dame a ría da Arousa, teño playas da ría da Arousa, pero subindo por outro camiño xa teño mar aberto tamén. Entón, eu vivo rodeada de mar e aquí non pode nevar, porque a humedad do mar xa non deixa facer as temperaturas tan baixas como para que a chuvia se congele. Entón, aquí non neva nunca. Entón, claro, ten razón esta muller que me di que os esquejes depende da zona, normal, claro. Se sodes do interior ou así, non se pode, claro, hai que esperar un poquinho máis. Non sei, dinos Francisca, non sei se aquí tamén puedo podar tan tarde. Tengo un huerto aquí en Berlín. Pois voucho a mirar. Por que dis que é tarde? Que non é? Non sei. Depende do que queiramos podar, porque hai cousas que se poden podar no verán, ou no otoño, ou no inverno, ou... Claro, cada cousa depende do que lle queiras podar, porque, por exemplo, unha masanceira, non? Unha masanceira teslle a forma dada, o tronco principal, as ramas principales, e despois está botando fruto e ao mellor está botando chupóns. Os chupóns son como unhas ramas novas que lles ves de repente e dixi, iso de onde lle saleu, que a semana pasada non tiña, e medranlle moi rápido. Poden ser así deste gordo e suelen ser fáciles de reconocer. Unha, porque non teñen color de madeira, suelen ser como verde oscuro, verde militar. Outra, son dereitos e largos así, medran rapidísimo, cando lle salen medran rapidísimo. E estánlle restando moitísima energía á masanceira. Estea cas masáns, estea medrando as masáns, estea madurando, estea con flores, ou estea como estea. Se lle salen chupóns, quítallos, porque vas a facer menos mal
quitándollos que deixándollos, porque lle vai a restar un montón de energía, porque eses chupóns medran rapidísimo. Entón, podar, é tarde para podar, depende do que sexa, depende da zona na que vivas, e depende do frutal ou arbusto que queiras podar. Nunca é tarde. A ver, cando é tarde, por exemplo, non podes podar a lavanda en febreiro ou en marzo, porque xa ten preparados os tallos para botar as flores. Entón, claro, non podes podar algo que xa vai botar as flores, porque se non quitaste xa 6 anos xa non vas a ter flores, e máis, incluso aínda matas a planta por non poder chegar a reproducilas. Entón, claro, depende, eso sempre depende. Acaba de chegar Susa, que tamén me fala moitas veces desde Cantabria, un saludiño desde Cantabria. Vou a mandar mensajes como a tola. Venos animar aquí o cotarro, veña. Que tal está o tempo en Cantabria? Cantabria, bueno, toda a franxa costeira cantábrica me encanta, quero dicir eu. Encántame ese sitio, teño que conocelo ben de pé a pá, teño que ir. Recomendado está, xa o sei, amo. A ver, cando se collen os kibis? Os kibis, a ver, a ver, vou explicar unha cousa. Hai frutas, as frutas podense dividir en dous grupos. Levamos 2 horas. 5, 6, 7. Levamos 2 horas de directo de Ormín. Bueno, as frutas podense dividir en dous grupos. Climatéricas e non climatéricas. Isto significa, as climatéricas son as que, despois de collidas da planta, acaban de madurar, arrancadas do árbol, acaban de madurar. Este é o caso dos kibis, por exemplo. Cales frutas son non climatéricas? Por exemplo, as uvas. Ti colles uvas verdes e verdes pudren. Colles unha fresa verde e verde pudre. Bueno, hai moitas plantas que... Cales son as que maduran despois? Un plátano. Ti colles un plátano verde, deixalo aí e madura el solo. Non lle fai falta o árbol para madurar. Pois isto pásalle tamén aos kibis. Ti, se tes kibis, pásalle unha cousa como aos tomates, por exemplo. Teñen como 2 tipos de maduración. Un que é o expansivo, que é o que vai a medrar o kibi, o sea, que ti conoces a túa planta de kibi e sabes cando os kibis teñen un tamaño que dis, pois xa están grandes, non? Ou non, miras para eles e dis, son moi pequeniños, os meus medran máis, bueno, deixalos medrar un pouco máis. Pero vai nos collendo, cando cheguen ao tamaño que máis ou menos ti ves, que xa están medrados, que xa non van a medrar moito máis, vai nos collendo, pois collese unha duxa deles ou 2, porque che van a madurar no fruteiro. E se no medio do fruteiro lle metes, por exemplo, masáns, vanche a madurar antes. Bueno, isto seguro que o tendes escoitado, non? Ou se os metes nunha bolsa de papel non de plástico, porque senón poden pudrir, pero en papel con masáns vanche a madurar antes. Seguro que o tendes escoitado. E por que iso? Iso é porque as maduras climatéricas, despois de arrancadas do árbol, siguen o seu proceso de maduración. E hai algunhas, o sea, o proceso de maduración é como un intercambio de gases e soltan CO2 e tal, e iso fai que madure máis rápido, non? É como unha respiración que teñen a través da piel, non? Das frutas. E hai frutas que teñen ese proceso moi acelerado, o sea, que soltan, como que respiran máis fuerte. E as masáns son unha delas. Por iso, as masáns, se as metes en unha bolsa cos kibis que maduran moi lentiño, vanche a madurar máis rápido, porque o gas que desprende, digamos, a respiración da masán aí, vai axudar ao kibi a acelerar a súa propia maduración fora da planta. Non sei se me estou liando a contárvolo, pero é así. Entón, os kibis cando os tes que coller? Cando xa maduraran a súa expansión total, cando ves que xa son grandes, e ponlos a madurar no fruteiro sin presa e nunha bolsa de papel con masáns para aceleralo máis e valos comendo. Porque se esperas a que estean xa todos maduros, a ver, no árbol siguen madurando, pero moi pouquiño a pouco, máis pouquiño a pouco, e depois chega un punto que xa lle caen, porque xa están maduros, pero madurenche todos á vez, e non paga a pena. Pasa o mismo, por exemplo, aos aguacates. Ti os aguacates de que vesas que xa teñen un tamaño
que tes que conocer o teu árbol. Hai aguacates que son máis pequeniños e redondos, outros son máis aloncados e teñen a parte de baixo redonda e despois son máis largos arriba. Ti tes que conocer o teu árbol e saber como é a fruta. Entón, cando vexas que o teu aguacate xa está o grande que normalmente son, só podes arrancar do árbol e deixalo no fruteiro. En 4 días telo para comer, porque é climatérica, vai a madurar fora do árbol, arrancada do árbol. E quero acelerar máis a maduración do aguacate que collín onte, e está moi verde, faime falta que mañán teño que facer unha ensalada con el. En unha bolsa de papel, ben pechadiña, con masáns. E as masáns van a axudar a acelerar o proceso de maduración, porque son frutas que maduran arrancadas do árbol. Entón os kibis vainos comendo e non esperes a que maduren no árbol, porque maduran arrancándoos. Aceleralle ti o proceso e vainos disfrutando xa agora. Que máis? A ver, aquí el caracol lo comemos en el día del patrón, San Prudencio, que hacen unas caracoladas. Ah, que guai, o sea, Conchi, tendes unha festa específica para comer os caracoles. Mira ti, que pasada. Aquí non temos costumbre de comelos, pero estou segurísima que temos dos millores caracoles que hai en toda España, porque o clima é perfecto para eles, e temos cada un que, coidado, ten unha tallada, grandes, carnosos, bonitos. Mira, cando eu era pequena, recordo que andábamos aos caracoles, eran para vender. Facíamos unhas pesetas, facíamos un mundo de cartos que íbamos pola noite, e claro, daquela non había cartos, non tiñamos foques. Eu teño xa uns anos, agora que o digo, tal. O mellor teño máis dos que moitas de vós pensades. E non había cartos, e só había un foque. E collíamos o foque ás veces escondidas a miña nai, porque só tiña un. Era un foque deses cuadrados que nós chamábamos de petaca. Chamábase de petaca. Que se abría así como un libro e tiña unha pila cuadrada. Que... o que me acabo de acordar. Collíamos a pila. Tiña así os dous alambres, ves? Un máis pequeniño e outro máis largo. Tiñaos así. Era unha pila rectangular. Así. E facíamos así. Tocábamos xa os dous polos dos alambres da pila, porque daba calambre, facía que... Aí, desde logo, por favor, dixídeme que algunha de vós tamén fixaste deses unha pila de petaca, cando erades pequenas, eu acordome facer o ano. E íbamos aos caracoles, pagábanos moitísimo, pagábanos moi caros, eu non me acordo agora a canto, a ver, daquela en pesetas, pero non sei, igual a 100 pesetas, era unha barbaridade o que non los pagaban. E viña un home, recollíanos unha señora que tiña unha tienda, e unha vez á semana iba a recollelos un home nun camión. Collía todos os que lle leváramos, pero é que todos, leváraslle 20 kilos, leváraslle 80 kilos, collíanos todos. María, dime que sí, eso tamén lo hacíamos nosotros de pequeños. Damián, confiesa, ti tamén o facías, de poñer aí a punta da lengua, A que sí? Ai, que guai. Pila de petaca chamamos de nós. Eu tamén lle chamaba pila de petaca. Entón íbamos con ese foquiño para todos os que éramos todos da parroquia, íbamos co mesmo foque, non todo o mundo tiña foque, collendo ya escondidas e tal, e íbamos polos muros. E mirade, vou vos dicir unha cosa, os millores caracoles que encontrábamos, porque claro, non era o mesmo coller caracoles pequenos que encontraras por unha muralla, caracoles daquela eran grandes como demonios, e facías 1 kilo nun instante, entendes? Íbamos cas bolsas, entón íbamos onde sabíamos que había caracoles grandes, e alá íbamos, aquí no cementerio que temos aquí, cerca do cementerio hai un río, que agora vai moi sequiño, pero daquela, cando eu era pequena, era un río que levaba agua, o sea, facía como cascada, facía moito ruído, e así, de noite máis. Toda a parede do cementerio, de noite, aquilo era un vergel, porque subían todos os caracoles para arriba. Había moita silveira tamén, pero nós xa tiñamos como a chandada a silveira de pasarmos, e espiñarnos e todo, pero dábanos igual, e íbamos aplastando as silveiras, e tiñamos como un juequiño todo a carón do muro do cementerio, e iso estaba
pola noite plagado de caracoles. Os primeiros que chegaban ali ao cementerio eran os que collían os caracoles, depois tiñas que andar polos muros a aproveitar. Os muros de bloques eran tamén outro vergel, porque salían dos furadiños que había pola parte de arriba, e salían a chuvia da noite, tiñamos que ir de noite, e tamén se encontraban rápido. Sí, a ver, tengo que dejarte hasta outra, Nusca, Conchi, un biquiño, é un placer. Eu, cando que iredes, mirade, por aquí vai a taxa, xa casi está nas últimas de todo. Aí está a miña manzanilla, da miña horta, riquísima. A ver se temos por aí máis preguntas ou así máis cuestións. Veña, preguntádeme algo, senón voume aburrir. Senón, tocamos a gaita, Credes que vos toque unha pesiña? Ca gaita? Hidrata a vosa muller. Mi madre, a verdad que levo 2 horas falando, pasou o tempo. A mí sempre me pasa o tempo voando estando aquí. Eu, a ver, confío en que estades aí e que estades aí escoitando, pero ao mellor tamén tendes o teléfono encendido e estades a facer outra cousa. Pero eu estou convencidísima de que me estades escoitando atentamente. Entón eu, cuerda e a falar. Ai, eu tamén os tengo que dejar. Bueno, veña, Sonia, pois un placer terche por aquí tamén. Los kiwis se tienen que quitar con la primera helada. Claro, si hai heladas, sí, Cris, pero aquí non temos heladas. Entón, poden aguantar na parra, nas ramas, hasta que os tire o árbol. Xaneiro, febreiro, marzo, hasta que aguanten. Estamos atentos, a min tamén, estamos aquí. Vale. Pois entón, sabed, de que falamos agora? Se non deixámoslo aquí, marchamos, Mis uvas con pan. Maribel, dime, o da pila é certo, que non tiñamos o que teñen agora para divertirse. Si que temos uns anos, temos. Dime, Aldara, que a miña nai, que é andaluza, encántalle comer os caracoles, pero o chollo que dá limpalos non lle dou o gusto de facerlos. Eu, se te digo a verdade, facelos só los fixen unha vez cando fixen un curso de cociña que me enseñaron como desbabalos, non? Varias maneiras, ademais nos fixera o profe, nos levábamos os caracoles e desbabáramolos de varias maneiras. O que me flipara moitísimo, que din, anda, non sabía isto, mira ti que cousa tan bonita, que tal. Na primeira fervura, non que porque hai que cambiar a agua varias veces e tal, pero na primeira fervura, cando se botan os caracoles a agua limpa, transparente, rediola, pero é que ao momento a agua volvese verde fosforita, pero como se botaras a tinta dun rotulador, verde fosforita total. Eu quedara flipada, dixo, nunca me imaginaría que isto pasara. Non, isto é porque, claro, me explicaron, non me acordo por qué, porque non me chamaba a atención, nin me facía falta que me ocupara sitio no meu cerebro. Entón, pois, pero, sí. Fala do que che pete. Eu estou aprendendo, encantada. E non temos máis que facerlo. Non marcho? Bueno, pois a verlo. Ola, Nusca, gustaría de saber todo sobre as hortensias. Non é unha planta que me encante porque, a ver, gústame moito a flor, pero ocupa tanto sitio, tanto sitio. Eu cando as vejo así, tan grandes e tan bonitas e tan chías de flor, encántanme. Pero na miña horta que me ocupan, teño algunha, pero que me ocupan moito. Eu quero aproveitar o sitio con outras cousas, entón... Trucos para atrapar os caracoles. Esa é tamén outra tarea pendiente que teño para o meu canal, pero se queredes facer, como a min, o sea, casalos e non matalos, o sea, para collelos e depois podelos ir ou a botar ao monte ou á leira do veciño se non che ve. Pero non che o recomendo porque che van a volver a vir para a tua horta, porque se decidiron vivir na tua horta é porque lle presta máis. Entón, para casalos, o que se pode facer, o único que se pode facer, é facer tamén a vida agradable. Aos caracoles encántalle un sitio que se manteña totalmente húmedo e fresco, verán e inverno. A ver, no inverno xa sabemos que debaixo dunha folla tamén xa son felices, que tampouco lle fai falta moito para
Por iso, ás veces, ponche os caracol, ponche debaixo dunha lechuga ovos, e depois a lechuga di, sempre está comeste, e non das casado aos caracoles, porque claro, é que no inverno están ben en calquera lado, de día máis de noite, entón non se moven moito. No verán sí que se moven, porque teñen que buscar refugio, e pola noite teñen que ir buscar comida. Entón, o mellor refugio para os caracoles que eu atopei é unha tella. E canto máis vella sexa, mellor. Por que? Explícovos. Eu teño a grandísima suerte de ter unhas tellas, de que me fixen cunhas tellas, que son da antigua telleira, que ten máis de 100 anos, as telleiras que había aquí na cercanía da duna, da gran duna móvil que temos aquí no Parque Natural. Aí había telleiras e de feito hai por aquí xente que é familia dos antigos telleiros, E eu teño esas tellas, e cando se desfacían delas por aquí nos albollos e tal, eu funos a coller pidiñas, e teño as aí. Entón, a tella, cando é bella, é moi porosa, porque antes non lle botaban líquidos nin nada, era poñer as tellas, son moi porosas, e aguantan da humedad o día inteiro, casi, a ver se dá o sol no verán, non tanto, pero aguantan moitísima humedad. E os caracoles resultalle moi atrayente meterse aí debaixo durante o día, porque se sinten resguardados, síntense protegidos, porque é un sitio oscuro, síntense a justo porque manteñen a súa humedad, eles o que necesitan no seu corpo é ter humedad constante. É unha maneira de casalos, de atrapalos, é a única maneira. Entón, sin poñerlle nada, eu non lle poño comida nin nada, procuro que a curvatura da tella, porque ao seren tellas moi vellas, algunhas non teñen moita curvatura, son casi planas, pero intento que as curvaturas estean como no aire, non enterrar a tella, que teñan por onde entrar os caracoles por un lado e máis polo outro, poño yo cerca das lechugas, cerca da verdura, cando planto cousas novas, sempre lle poño tellas por todo, bastantes tellas, para que escollan o chaleno que dormir. E ao día seguinte, pola mañá, ti levantas as tellas e un vergel. Aí, pois, están todos os caracoliños xuntos. Caracoles, lesmas, a ver, tamén hai outros bichiños, pero eu só quito os que quero quitar, os que me interesan quitar. Para as lesmas teño outra trampa super ecológica tamén. Pero para as caramechas, o mellor son tellas. Sin lle poñer nada. Sin lle facer mal, incluso, podelas coller, se son desde as persoas que non lle queredes facer mal aos caracoles, é unha maneira excelente de recollelas, metedelas nun caldeiro e xa vos veredes onde así de soltar, ao monte ou onde pensedes que van a ser felices. E se non, pois nada, jaliñas, se tendes jaliñas e patos van quedar agradecidos de la vida. E para atrapar as lesmas, porque debaixo das tellas tamén se meten, pero as lesmas son un pouco máis finas e buscan sitios que, para entrar, teñan que entrar como apretadas. Non lle gusta tanto meterse debaixo da tella tanto como debaixo dun pau. Eu sempre poño tamén entre as plantacións miñas, cando vexo por aí algún cacho de tabla bella, que non teña barnices, que non teña pinturas, que non teña, sabe? Se ten puntas dá igual, porque a punta aínda é boa, porque o óxido é bo para a terra, non lle vai facer daño ao contrario. Entón, para min, os cachos de madeira podres non son algo a tirar, ou vai para o bancal, para a composteira, que os bichos agradecen, porque hai un montón de descompoñedores que agradecen a madeira podre, encantados. Para a lombre composteira tamén, para a composteira de miñocas, que as miñocas tamén lle pirra a madeira podre. E se non, nos bancales, como fago eu, entre as cousas que planto, pouso a madeira esa podre, pouso e arranchoa, para que se funda un pouquiño, non? Digamos. E tempos que ensido, deixala estar aí. E no inverno, máis que no verán, pero no inverno, en 3 ou 4 días, esa tabla, cando a levantas, podes flipar o que hai debaixo, porque un montón de descompoñedores, bichos de todo tipo, o sea, caracoles, lesmas tamén, caracoliños pequeniños. As lesmas encántalles a madeira podre, porque pódense meter moi ben nas rendixas dos cachos que están descompostos. Justalles máis ese abrigo que é unha tella cóncava, hueca. Prefieren estar como aplastadas, en sitios moi pequeniños.
E entón, debaixo dunha madeira, colledes as lesmas, genial. Non digo que as vides a coller todas, porque desde logo a madeira non lle vai a facer estou aquí, non, claro, se unha lesma está comendo nunha lechuga vai quedar na lechuga, para que vai ir debaixo dun pau, non? Pero é verdad que ides a coller moitísimas, e todo canto podades quitar así de xeito natural, evitades de ter que botar outras cousas, venenos, é iso, que a min eso sí que non me gusta. Non me gusta porque, mirad, moita xente que bota o veneno pos caracoles, que é moi eficiente, non se dá conta de que os caracoles que morren por ese veneno quedan á intemperie e os paxariños van a comer ese caracol e van a morrer tamén envenenados. É unha cadena. Entón, eso a min, por eso non me gusta nada, de nada. Aparte de que ese tipo de granulado que é para as babosas e os caracoles, non todos, porque agora xa hai algúns que teñen amargante, pero as mascotas, o sea, os cans e os gatos, síntense super atraídos por ese olor dese granulado. Poden ir a comer, cuidado, podenlle facer un fallo multiorgánico, bueno, envenénalos, e morren, un truco para atrapar los caracoles es poner unas tejas curvas. Ana Belán, que estou dicindo o último cuarto de hora? Poner unas tejas curvas entre las plantas ou entre los bordes del huerto e se esconden en ellas. Claro! É o mesmo que estou dicindo, levo un cuarto de hora explicando o rollo da tella. Moi ben, Ana Belán, moi ben. Gracias, Nusquiña, por contestar ás preguntas. Concho, para iso estamos aquí. Se non, tamén se non hai un pouco de interacción entre vós e min, isto sería un monólogo, que é un monólogo. Un monólogo é igual, porque aquí a única que fala son eu. Pero, a ver, Mon, hola Mon, que tal? Xa che botaba de menos, dixo eu, logo, esta hoxe. Nusca, non hai algún tipo de tomate que poidamos plantar agora, aunque sexa nunha esquiniña, dentro do piso? Por certo, señal na TVG, a ver cando formas parte da plantilla. Esos son moitos, esos son moi bons. Entón, non sei se... Pero bueno, co tempo, veremos. Eu se vou unha vez á semana tamén ao programa, tamén xa estou encantada, que me gusta moito ir, pero tampouco non me gustaría ir de lunes a viernes, porque ocuparía todos os días da semana. Eu teño que pintar murales, teño que atender da miña horta, tomar o café con miña mamá, teño a aprender a tocar a gaita, teño moitas cousas que facer, entón tampouco me encantaría ir de lunes a viernes, pero bueno, un día a semana está ben, chégame así. Un tipo de tomate que podamos plantar agora é complicado. Dentro, pois, a ver, a min están nascendo os tomates todos na horta, de tomates que me caeron e pimentos, nacen eles solos. Que pasa? Que o frío non nos vai a deixar ser. Agora, en dentro que se pode plantar, teríaslle que poñer unha luz artificial. Poder pódese, claro que se pode. Non é algo rarísimo. Pero tes que pensar, Mon, que o tomate é unha planta do grupo das solanáceas. E iso significa que son un tipo de plantas que necesitan como mínimo 6, 8 horas de sol ao día. Entón, ti aínda que plantes un tomate no interior para protegelo da intemperie, do frío e de todo, terías que aportarlle luz artificial, o sea, luz solar artificial. Entón, non sei eu se a compensación sería moita, sabes? Plantar tomates con luz artificial. Home, se tes unha plantación, tes un invernadero e que queres facer iso e tal, pero ao precio que está a luz eu creo que non compensa. Cada cousa é cando é e ten que ser no seu tempo. E agora tócanos pasar fame de comer tomates, pero temos outras cousas, temos os grelos, Dios mío, deixa ir o verano, tempo de grelos e rabisas, así que recoméndoche que non. Ya hablé antes, pero somos muchos a hablar. Que xa estabas aquí. Vale, perfecto. A ver, acábome de dar conta que podo nombrar moderadores para que me axudedes. Porque aquí, Cris, nós falamos en silencio.
apoiándome aí desde a oscuridade. Hai un mensaje retirado, non sei se fostes ti, Cris, pero ahora mismo a min ponme Cris Xian, mensaje retirado. Non sei se ti o borraches ou se alguén o quitou ou YouTube decideu que cuidado co galego. Pinas, que? Volvo a escribilo que non chegou moi ben ese mensaje. Non o entendín nada. Unha cousa... A ver... Dimón, claro, el sol é en marzo. Claro, porque é unha solanácea e necesita horas de sol. Non compensa. En inverno non compensa plantar tomates. Non hai sol. Non entendo, Cris. Cuidado co galego, o de Pinas, que é... Me saludas? Claro que sí, Rodolfo 23. Moi boa tarde, noite, desde a casiña de Nusca Chousa, aquí tomando a manzanilla, encantada de terche agora aquí con nós, Rodolfo. De nada, o mico. Deste conta de que aumentaron os suscriptores desde que empezamos a falar? Non me din de conta porque eu non salín daqui, eu sou moi guiadiña, eu aquí estou con vos, así, a cañón, tendes que ir vos a mirar e informarme, pero estásme dicindo que desde que empezamos a facer o directo aumentaron os suscriptores. Cantos temos? Ide mirar. A ver, unha das persoas que teño aí adjuntas de secretariado que vai a mirar cantos somos agora no canal. Rodolfo, gracias, de nada. De supoñer que todas estamos suscritas, non sei. Non sempre, non. As persoas que estades agora no directo non teñen por que ser persoas que están suscritas no canal, porque eu o directo fago como canal aberto, como que o pode ver todo o mundo. Isto é como se fora a primeira cadena ou Netflix, non? Pois se queres ver Netflix tes que ir a pagar. Pois aquí non. Eu teño o canal aberto e calquera que entre vai non a poder ver. Non ten por que estar suscrita no canal siquera. Entón, boas noites, tardes, eu tamén... espera que non me dou tempo, eu tamén estou en silencio. Pois moi mal, Flora, hai que falar. Ai, os grelos aínda lle falta casi un mes para que os grelos sexan grelos, pois que se suscriban, non? Xa, a niña, xa, pero eu se pudera, non sei, convencelos, falarlle, pero... Iso ten que ser unha cousa que tenche que cundir, tens que ver que o canal que che presta, que é outra, que hai moitísima xente que ve o canal e que non fai nada nel, o sea, que non dá me gusta, nin comparte, nin se suscribe, nin nada, porque prefiere miralo en silencio, terá os seus motivos, pero eu penso que se dá como para copiar ou intentar facer vídeos para o seu propio canal. Sí, porque algunha pilleina. Pero, bueno, non teño que facer. Se che copian, é porque algo bo estás facendo, non? Tampouco non é unha molestia moi increíble, porque esta persona dime de conta de que, a ver, tiña un canal moi baixinho, non sei, tiña 200, 800 suscriptores, nada, nada, os vídeos así mal aquelados, bueno, editados así, tal... Pero puñía as recetas que eu puñía xela, dali a unha semana ou a dúas, puñía xela. E máis notábaselle que non tiña soltura ningunha a facelas e tal, que se notaba que nunca as fixera, pero facía como si que seguirá o facendo, seguro, pero non... Que lle vamos a facer? As cousas son así. Eu tampouco entendo, pero bueno, o meu di o que quere. Nos podes contar lo de tu faceta de pintora? Ai, Malena, moitas gracias por tu interés. Pois sí, claro, non me importa. Con isto, pois que xa nos teríamos que ir, que levamos aquí 2 horas e media. Eu desde moi pequeniña, moi pequeniña, xa sempre me gustou moitísimo pintar. Estou vos falando que hai 50 anos, ter un lápis ou un folio, bueno, os folios xa non existían, ter unha libreta que non estuvera escrita por todos os lados, porque eu hasta heredaba as libretas usadas,
O sea, non... Isto de que empezaba o colegio e tiñas unha libreta para cada asignatura, eso pasou cando ibas en quinto, sexto, sétimo ou así. Pero cando eu era pequena, que xa me gustaba pintar, e que xa me gustaba, non tiña moito en que. Teño pintado con tisóns apagados do lume. Mirad o que vos dixo, eh? E despois, claro, como non tiña colores, nin cera, rotulador, bueno, para min iso, é máis, caía má baba porque é que eu vivi unha época que daquela na escola o fillo do profesor viña co seu estuche aquel que abría en dous lados, que por un lado tiña un compás, que tiña e abría todo, era rotuladores e colores, e eu pensando, ai, se eu teño eso, mi madriña, que hemos dera ainda que foron así de pequeniños, porque non tiña colores. E acórdome unha vez miña nai que me comprara un paquete de plastidecor de 6, plastidecor de 6, que antes viñan así, porque claro, o de 12 tiña o quen o tiña, que non todo o mundo tiña, e xa cando empezaron a vir os de 24 a min caíame os ollos, caíame a baba, porque eu quería colores para pintar, pero é que xa naseu en min, unha cousa que non sei se de verdade se pode heredar genéticamente, teño que dar as gracias aos meus ancestros, porque foi unha cousa innata. Entón, xa sempre, de pequena, xa sempre pintaba, ou dibujaba, ou pegaba folliñas, ou con patata cosida, que daquela non había pegamentos tampouco, así como te estou dicindo, que ter unha caixa de 6 plastidecores era a leche, ter unha barra de pegamento, iso era algo inviable. A min hasta me rescindía la mar de ben o pegamento que tiñan quen o tiña no cole, que non todo o mundo tiña pegamento. Pero eu pegaba con patata cosida. E cando o cosía miña nai para o caldo ou que fora, as patatas cosidas pegaban, ben, follas e así, entón facía como montajes e así, con folliñas e tal, xa sempre me gustou. Bueno, cando había así algún concurso na escuela, que facían así concursos de dibujo, ou acórdame unha vez que fixéramos concursos de caretas para carnaval, que organizara o ayuntamiento, que, bueno, o premio eran uns libros que ainda teño aí, teño os guardados como ouro en paño. É que non vos quero deixar solas e iría buscar a careta, pero para a próxima vou vos enseñar a careta que dibujín, eu penso que tiña 7 aniños ou así, e de flipar, porque eu vexo aínda usa careta, e dixo, como poden dibujar isto tan pequena? Porque para dibujala hoxe, non sei, se sería capaz, cuidado, pero para a próxima, deixame apuntalo. Enseñar careta. Entón, pois eso, que ganaba os concursos que había así no cole, solía os ganar. Primeiro, segundo ou terceiro premio, eu sempre ganaba. O sea, que a maña venme dada. Non foi unha cousa esperada, que teño que conectar o chisme, que creo que se me acaba a batería. Home, non me extraña, Dios mío. Ai, que está, Ana. Aí está. Aí está. Ah, pois sí. Pois, e despois, cando xa tiña, non sei, 11 aniños ou así, ou 12, miña nai, sabe Dios con que traballos, púdome mandar a unhas clases de pintura, voulle poñer comillas, porque non eran tan clases de pintura, porque a profesora, que se chamaba Marcela, se son desde por aquí da Bisbarra, cunha xerta edad, tendes vos que acordar dela, que a súa profesión era peluquera, pero a muller tamén pintaba, e como lle farían falta os cartos ou que fora, pois collía rapaciños e rapaciñas para pintar. E ali nos tiña, mal non pintaba, pero non enseñaba ben, non che enseñaba nada. Tiñanos ali sentadas, e ali pasábamos unha hora á semana, creo que era, ou 2 horas á semana, ou así que iba. O que fixen foi perfeccionar o que xa eu facía, porque ao estar ali aquela hora ou aquelas 2 horas, aínda que a profesora non é que che enseñara nada, porque non aprendín nada, simplemente o estar ali aquel tempo, pois facía que fora perfeccionando a miña maneira xa que tiña de pintar, aprender a facer sombras e cousas así, e o que facíamos sempre era copiar un dibujo en un folio, era o que facíamos. Ao mellor para a semana ou así, se facemos outro directo, enseñamos algúns dibuxos. Vou non apuntar, polo menos teño aquí.
Si pa semana os teño aquí, os queredes ver e vos interesa, enseño-vos un dos blogs. Entonces, pois nada, creo que estuve en un ano ou así, e nada máis. E despois a miña vida laboral, pois foi de un lado para outro e tal, pero nunca deixei de pintar, de todo. Pintaba en botellas, pintaba, sempre me gustou, e non deixei de pintar así algo en cuadros, en papel, en lápis, en carbonilla, en acuarelas, gustábame todo. Hasta que un día empecé a pintar murales. E a verdade é que cando me preguntaron, mira, foi por unha... Bueno, xa pintara, porque eu estuve tamén uns anos traballando en teatro, os decorados e así, dixo, fagos eu. Pero é un decorado grande, a ver se queríamos facer un fondo ao mellor de, non sei cantos metros eran, 14 ou así. Eu dixo, pero fago eu. Tal, e dices a chamar a outra persona, non, pois xa o fago eu. Eso o fago ben. Cajando por min, claro que sí, pero se sempre fui moi... Dixo, hei de ser capaz, como non hei de ser capaz? Entón, fíxenos. O primer mural que fixen nun hospital foi porque vin un anuncio en Facebook, xa fai anos, dunha asociación, asociación non é, bueno, chámase Andrea, que axuda a nenos e nenas hospitalizadas con largas enfermedades e tamén axuda ás familias que tiñan que coidar dos fillos e fillas nos hospitales, non? Entón, querían como humanizar un pouquiño os hospitales e fixeron como un chamamento a colaboradores que quixeran pintar no hospital. Entonces, pois, por que non hai de pintar? Eu quero pintar. E ese foi o meu primer mural fora da casa, fora, o sea, para público, non? E fun pintar o Hospital de Santiago, o novo, o que, o sea, novo chamolle agora, pero non sei, debe ter polo menos 30 anos. E despois, bueno, así en casas e así, pois fun pintando, fun atrevendo, sempre que vou facer un proxecto novo, dixo eu mi man, o que me poñen, non sei se serei capaz e tal, pero bueno, ao final capaz sí que son, o que pasa que ao mellor leva máis tempo ou así, porque non teño nin os conocimentos de pintura que pode ter unha persona que estudiara Bellas Artes, non sei, por exemplo, facer as proporcións dun rostro, ben, ou dun corpo, non? Dun talle ou así, eso non o estudiei, pero por falta de tempo, porque tuve que traballar, pero gustaríame moitísimo. Aínda que a miña vocación, a miña asignatura pendiente na vida, sería estudiar botánica, o sea, calquera cousa, calquera carreira que fose sobre a Terra, o planeta. Daríame un pouco igual que fora biología, geología, astrología, toda esa rama encantaríame. E esa é un pouco a miña historia de pintar. Non aprendín en ningún lado, só aprendín á base de poñerme a facelo. E facer moitas cousas tamén que non me saliran tan ben como eu pensaba, porque na miña cabeza, Dios mío, sáleme dunha maneira, despois cando o plasmo sáleme de outra, porque as proporcións eu non as teño claras. Por iso eu, cando me encargan un mural ou así, eu non fago bocetos, eu traballo, chego ali, miro así, aquí isto, máis ou menos aquí isto, aquí poño isto, collo e trazo, nin siquiera o dibujo, o sea, só plasmo. Eu chego e o que me imagino que ten que ir aí, pois collo o pincel xa directamente e plasmo. A ver, si, ás veces collo tixa para marcar, para non salirme daqui ou daqui ou así, pero eu fago todo a man alzada. Entón, por iso non sei facer bocetos, porque podo facer o boceto, pero depois, a hora de plasmalo 80 veces máis grande, non sei facer, xa non me sale. Entón, precioso mural de Santiago e o de Barbanza. Moitísimas gracias. Mais o que pintei nos hospitales sempre foi que estou lendo e máis falando, non as dúas cousas. Que o que pintei nos hospitales
sempre foi en zonas infantiles ou maternas. O sea, para nenos e nenas ou hospitalizados ou en materno infantil ou en consultas, pero infantiles tamén, rehabilitación e todo o que ten que ver co mundo infantil, juvenil. Entón, eso pois, justamente, síntome moi ben por ter pintado nos hospitales. Para min é un orgullo que haber tido a oportunidade de poder ir a pintalos. Espero que os conserven moitos anos, que non lle pasen por riba unha man de pintura blanca para deixalo as paredes limpas. Espero que polo menos uns anos que aguanten aí. Estou liada cambiando a roupa do inverno. Moi ben. O sea, que eu me estaría pendiente, que eu tamén teño pendiente, porque teño demasiadas camisetas de verán e xa non teño roupa de inverno que poñer. Guau, que formidable, bravo por ti. Bueno, tampouco non vayas a pensar, Malena, porque cando queres facer algo, se te propós facelo, xa tes medio camiño andado. Ninguén o vai a facer por ti. Se de verdade o queres facer, aínda que che sala mal, vas a encontrar os medios para intentar facelo. O sea, é para facelo. O sea, eu porque me nasceu innato, non? Quero dicir, xa desde pequena recordo que me gusta moitísimo pintar. E teño dibujos desde pequeniña. Pero, aínda que non sexa innato, todo o mundo que teña mans e ollos pode pintar. O sea, salirache mal a primeira vez, regular a segunda, menos regular a terceira, e terá lo que facer 50.000 veces, porque non todos temos as mesmas cualidades para todas as cousas, non? Eu, por exemplo, non sería capaz de facer ganchillo, palillo, cousas de palillar, facer así, porque comen a vida, perdo a paciencia, pero todo o mundo pode facelo, non é tampouco outra cousa a ver. A ver, que máis? Sí, claro, pero tú ya naciste con ese arte. Pero tamén pudera ser que non lle, o sea, que o deixara quedar aí e que non lle fixera caso, sabes? E que non sei, que non sacara a luz. Canta xente pasará que ten un arte en dentro e porque non ten tempo, porque ten un traballo que lle come a vida e que non ten tempo para nada, non pode desarrollar ese arte que ten. Porque todos nacemos para facer algo cunha habilidade que flipas, pero hai xente que para desarrollala levalle moito máis traballo e tempo e sacrificio e desgaste moral que outras que o fan como diste, joder, que rápido lle saleu, non? Pero bueno, outras cousas farás ti que esa persona non é capaz ou que lle costa moito máis traballo, non? Claro. Nusca, cando empecemos a facer os semilleros este mes, espera Raquel, que ainda é moi cedo, é a parroeira vai aí tamén. Ai, Dios mío, é verdad que mira que che dixen veces que iba a parroeira, mira que é fácil de facer, que ese vídeo a mellor dura 6 minutos ou 7, bueno, depende do que me poña a falar da parroeira, pero me caches na mar, vou na apuntar, parroeira. En canto aos semilleiros, Raquel, non, hai que esperar un pouquiño, porque aínda ven moito frío, aínda ven todo o mes imagínate, non? Tamén díxome un compañeiro de Gaita, xa teño plantados os tomates, xa teño os tomates así e tal, e non lle vale de nada, porque os tomates, en canto están así, bueno, así, só hai que levar pa a horta, porque necesitan expandir as súas raíces para facerse fuertes. Pero ti levas agora un tomate ou un pimento pa a horta ou unha berenjena, calquera tipo de solanácea, e non vai a ningún lado, morre. Entón, non fagamos aínda agora os semilleiros, porque temos que pensar que os tomates en un mes e medio como moito, xa están para levar pa a horta. Entón, se os sementas agora, que faz con eles en xaneiro, que ainda é moi cedo, a non ser que me dixas que tes un invernadero que está moi ben resguardado e que non lle dá moito vento e tal, entón, eu digo, bueno, pois entón, ao mellor hasta poderías, pero ainda así me parece moi cedo. Pero para plantar a intemperie esperada a xaneiro, a finales de diciembre, xaneiro,
para empezar a poñer as solanáceas. Berenjenas, tomates, pimentos, esas cousas que queredes sementar, esas pa xaneiro, a primeiros. Mon, e el dibujo para cando? Lo acabaste? Ah, el de la pared, vale, vale. Estás intrigada. Sabes que pasa, Mon? Que ese último mural que fixen forma parte de un proxecto que estáse acabando de terminar. Aínda digamos que non abreu as súas portas ao público. Entón eu só vos ensiñen 2 cachiños, pero o mural é importante, o sea, é de grande, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, ao mellor ten 11 metros ou 12, é un mural grande. O proxecto que están acabando de facer, que o están montando, non está rematado. Entón non me lo podo dicir aínda, pero teño tareas pendientes de enseñar tan pronto como estea listo, me diga, Nuska, vente que xa tal. Vou, gravo con todo o detalle, todo canto hai por ali, e enséñomolo. Pero, bueno, será, eu penso que a finales deste mes ou así que hai que esperar un pouquiño máis. Podías facer un vídeo co tema das lunas, que a diferencia de sementar ou plantar raíz, fruto, tal, si, a verdade é que resultaría interesante. Repítome porque esta muller non me dá leito. Que queres logo? É que se estou a falar non podo ler, ademais, cas gafas porque me teño que acercar, porque non, teño separado, senón... Sí, teño que facer o da luna, un vídeo da luna, porque é que hai moita xente que di eu nunca mirín o da luna e todo me foi ben. Todo che foi ben, non pudestes ter o 100% de suerte todas as veces, quero dicir, algunha vez tuvo que salir mal, porque, a ver, é verdad que cando non se debe de plantar cousas que poden grelar, non? Por exemplo, non podes plantar zanorias, lechugas, cando vai medrando a luna, iso é durante unha semana, o sea, se a luna é luna chea, o día 8, imaginádevos, desde o día 1 hasta o día 8 non se deberían de plantar certas cousas, porque ten moitísima forza a luna, e en canto empeza, e incluso un pouquiño antes tamén, porque en canto unha semente, depende do que tarden en enraízar, enraíza, e empeza a botar o gomo para arriba, sabes, que saca para arriba as súas primeiras 2 folliñas, as que son como de mentira, que ainda non son follas, e empeza a botar para arriba. Se está a luna de forza, ese tallo vai a medrar demasiado, vai a ser débil, vai a... Bueno, que ao mellor non é un tallo, que me diste é unha lechuga, pero pode empezar a grelar. Diste, pois a mí nunca me pasou. Bueno, pero a influencia da luna está máis que demostrada. Non tendes máis que ver, eu non sei se son de home da parte do levante, ao mellor non sabedes o que é unha marea, pero os que somos daqui da costa, da parte toda da cá, sabemos que cando hai luna chea, onde chegan as mareas? Porque a marea sube e baixa, sube 6 horas para arriba, 6 horas para baixo, para arriba e para baixo, pero cando hai luna chea, aonde chega o mar? Cando está na baixa, apártase 2 kilómetros, e cando está na alta sube para arriba das carreteras. Iso é pola influencia da luna, o sea que a luna influye na naturaleza, en todo, no mar, e así como tira da agua do mar para que suban as mareas moito máis cando é luna chea, tamén tira da salvia das plantas, e se plantas unha planta cando a luna está de forza, vai tirar por ela, e dependendo de que planta sea, pode ir ben ou pode ir mal. Quero dicir, un chícharo dache igual, non un guisante, dá igual plantalo que a luna chea, vai tirar del, vai a ser máis largos os tallos e vai tal, pero non lle vai a influir tanto, non se vai a debilitar, nin vai a perder forza por eso, nin vai a deixar de botar fruto, pero hai plantas que sí. Entón, ese é un vídeo que é verdad, que está en pendientes. Yo tamén tengo que repetir, la pobre non ha leído. A ver, Malena, lee todo mi mensaje que te estoy piropeando. A ver, vamos allá. Me repito porque esta muller non dá a leír. ¿Y el dibujo para cuándo? ¿Lo acabaste? Y el de la pared, estoy muy intrigada.
e eres única, difícil que te igualen. Ala, pero eso todo o mundo, quero dicir, todo o mundo, persona por persona, somos personas especiales e únicas. Ninguén pode igualar a outra persona, pero sexa quen sexa. Todas as persoas somos, eu non son nada, bueno, non son nada do outro mundo. No temas por las que te copian. Tuve que repetir el mensaje, vale. Claro, porque hai moita xente que copia, pero que se lle vai a facer? Non, a ver, é o que eu miro toda a información que temos hoxe en día foi porque alguén a buscou antes, se esforzou en buscala, en preparala para nola enseñar a nós. O sea que todos vamos aprendendo de todo o mundo, sabes? Non sendo os inventores que inventan cousas, os demais aprendemos e melloramos ao mellor o que xa aprendeu outra persona. Iso é así. Outra cousa é que se unha copia. Mala, pero unha copia. Pero, bueno, tampouco me importa moito, Que, quero dicir, mira, aspiro a ter uns ingresos mínimos co canal de YouTube como para poder seguir estando con el, pagar a miña seguridade social, todo eso, non darme de alta, non autónomos. Aspiro a eso. É un pequeno sueldo, tampouco non me fai falta que teña que escapar cos cartos para Andorra ou algo así, iso non o busco. Pero tampouco me importa que me copien, nin que me plagien. Si o fan é porque necesitan, de algunha maneira, mirar ou fijarse en alguén que lles gusta para intentar facelo desa mesma maneira, non? Pero, coño, cambialle cousas, fai no teu, non? Fai o traballo teu, cóllelo, amóldalo, adátalo, ponlle un remexido diferente e só faz teu. Pero é cho que hai. En la casa tamén usas produtos naturales ecológicos para cuidar o medio ambiente, é unha asignatura pendente. Sí, bueno, non, a ver, non todo, pero eu cada vez uso menos cousas na casa, para todo, nin para limpar, nin, bueno, de feito o meu plato estrella é a borra do fogón. A borra do fogón podes limpar sarténs, tarteiras, o cristal do fogón deixalo impecable á primeira, sin usar nada máis que agua, solo agua, pero non é algo tampouco que inventara eu, é algo que sei de sempre, de toda a vida, porque na miña casa as tarteiras, o oco das tarteiras, cando se facía de comer na lareira, que daquela non me gustaba nada o cheiro ao fume, e hoxe dixo a mi má que me dera un sal que cheirara ao fume que cheiraba cando eu era pequena. Pero quedaban as tarteiras negras por abaixo, habías que fregar con arenilla, que era xa como unha arenilla, que era como para pulir, e a placa toda da cociña de ferro, ou con borra da carxinixa do fogón. Vente, home, vente. Bueno, que me están reclamando xa o ambiente daqui da cociña, que a xente daqui quere cenar. Ten a mala costumbre de cenar todos os días, Dios mío. Nada, eu penso que tamén me cago na veche 3 horas, estamos mal da cabeza. Vámoslo a deixar aquí. Sinto por todos eses mensajes que quedaron sin ler, pero non se pode con todo, non se pode, porque somos moitas. Pero, bueno, pa semana apuntade todo o que non contestín e preguntademe xa de primeiras, entrade de primeiras e contestademe xa de primeiras. E nada máis. Un biquiño, despídome de todas. Que pasedes aínda unha boa noite de domingo e ánimo co lunes, moitísima forza. Bicos, coidádevos, portádevos ben e sede felices.